Bo día a todos. Damos comenzo á sesión plenaria de data 29 de setembro do 2015. De conta, secretario de orde do día, punto número 1. Aprobación. Se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 28 de xullo de 2015. Algo que comentar neste punto? Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade, entón. Punto número 2. Ratificación se procede de resolucións da Presidencia de datas 21 e 28 de agosto do 2015 sobre a concesión dunha prórroga extraordinaria ao Concello de Lugo para a adxudicación da obra número 28 do Plan de Obras e Servicios do 2015. Piden debate neste punto? Procedemos entón á votación. Votos a favor? Unanimidade, entón, tamén no punto número 2. Punto número 3. Escrito da alcaldesa do Concello do Incio renunciando ao Plan de Obras e Servicios para o ano 2015. Tamén se somete a votación, non, señor secretario? Hai debate neste punto? Procedemos á votación. Votos a favor? Aprobado. Punto 3, tamén por unanimidade. Punto número 4, escrito do señor alcalde do Concello de Friol trasladando o acordo da Xunta de Goberno local renunciando ao Plan de Obras e Servicios para o ano 2015. Hai debate neste punto? Procedemos entón á votación. Votos a favor? Unanimidade tamén na aprobación do punto número 4. Punto número 5. Conta xeral do orzamento da Excelentísima Deputación Provincial e a Sociedade Urbanística Provincial de Lugo correspondente ao ano 2014. Hai debate neste punto? Procedemos entón á votación. Votos a favor? Aprobado tamén o punto número 5 por unanimidade da corporación. Punto número 6. Proposta de constitución do Consello Provincial de Xestión Tributaria e Recadación e aprobación inicial do seu regulamento. Neste punto vai haber debate, así que cedo a palabra ao voceiro do Goberno. Señora Presidenta, señoras e señores diputados, bos días a todos. Traemos neste punto o acordo de constitución do Consello Provincial de Xestión Tributaria recaudatoria e aprobación inicial do seu regulamento, algo que ven recollido no regulamento orgánico desta corporación nos artigos 76 e seguintes, no capítulo 11, Consellos sectoriais. Neste sentido, o artigo 66 dinos que por cada un dos sectores ou áreas de actividade da Deputación Provincial constituiránse os consellos sectoriais que acorde o Pleno. E no 78, dinos que no prazo de 3 meses a partir da constitución da corporación deberán constituirse unha serie de consellos sectoriais, entre eles o Consello Provincial de Xestión Tributatoria e Recaudatoria. En este caso, pois, traemos a debate e aprobación a constitución deste Consello Sectorial e o seu regulamento. O fin, a natureza deste Consello é un órgano de participación, información e asesoramento referido ao ámbito de actuación da Diputación Provincial en relación ás competencias de xestión tributaria e recaudación. E ten como competencias efectuar recomendacións, propostas, estudos, emitir informes, sempre non vinculantes referentes á xestión tributaria e recaudación na Diputación Provincial. Favorecer as relacións entre os concellos da provincia e a Deputación Provincial configurando un marco de análise e debate referido á xestión tributaria e recaudación. Favorecer, asimismo, a colaboración con outros axentes públicos e privados para mellorar a xestión tributaria e de recaudación. Facilitar a información e participación dos cidadáns recabando propostas de mellora na xestión tributaria e na recaudación. Promover a mellora tecnolóxica, funcional e orgánica do Servicio de Xestión Tributaria e Recaudación. Entón, consideramos que é un exercicio de transparencia que mellorará a relación tamén cos veciños da provincia de Lugo, a constitución
deste Consello, polo cal traemos a aprobación a súa Constitución e a proposta tamén do seu regulamento. Consta no expediente os informes tanto da Secretaría Xeral da Diputación como do xefe de Servicio de Recaudación. En caso de ser aprobado, a súa tramitación terá un procedemento que despois da aprobación inicial do mesmo abrese un período de información pública por un prazo de 30 días para que os interesados poidan presentar reclamacións e suxerencias que estimen oportunas. A aprobación corresponde ao Pleno e de aí que se traga hoxe este punto ao debate. Por parte do Partido Socialista. Ben, moitas grazas, bons días a todos e a todas. Gustaríame que a miña intervención neste punto sexa entendida como unha crítica constructiva, o que vostedes traen para aprobación, que é a constitución deste Consello de Recaudación Provincial e a aprobación inicial do seu regulamento. Nós podemos estamos de feito, de acordo co fondo, pero non coas formas. Non estamos de acordo coas formas porque quixeron correr, e así o fixeron, atopámonos a día de hoxe con un regulamento que precisa dun número importante de matizacións no seu contido, dende o noso punto de vista, entendendo que foi realizado con premura en todo momento e non con mala intención. Este non é o único Consello sectorial que se contempla no regulamento orgánico da Deputación. Non por iso é máis nin menos importante. A nos parécenos que sí se debe de crear o Consello Sectorial de Recadación, pero non compartimos o texto íntegro do regulamento orgánico que vostedes plantexan. E non o facemos precisamente porque non consideramos que este órgano, que, como ben decía o señor deputado, debe ser un órgano de participación, asesoramento e debe reflexar un exercicio de transparencia por parte do Goberno da Deputación Provincial, pois é excesivamente presidencialista na súa forma. Consta con un número, ao noso entender, excesivo nos membros que formarían parte do seu pleno e, polo tanto, sería pouco operativo. Por dicir algo por encima, porque poderíamos entrar nun montón de matizacións ás que facer alusión en referencia a este texto do regulamento do Consello Sectorial de Xestión Tributaria e Recadatoria da Diputación Provincial de Lugo. Contémplase no regulamento interno da Deputación un número de membros que se ve ampliado neste regulamento propio para o Consello de Recadación. Establécese tamén un número de diputados e de alcaldes superior ao que se contempla nese regulamento interno. Entendemos que isto debería ser, e queremos que sexa entendido como unha crítica constructiva para que sexa máis operativo ese Consello. Ao mesmo tempo que, como dicía, é excesivamente presidencialista no tocante a algunhas cuestións. Por exemplo, cando fai referencia a que os representantes das entidades cidadás que regulamentariamente estean constituídas e cuxo obxecto de actividade teña algo que ver directamente co sector ou coa área do Consello e soliciten formar parte do mesmo, pois terán representantes e isto será decidido motivadamente pola Presidencia. Por poñer un exemplo dos moitos que habería ao largo deste texto. Por ese motivo, nós sí apoiaríamos o acordo para a creación dese Consello, pero non, desde logo, con este regulamento que entendemos debe ser matizado e meditado para que teña o consenso de todos os grupos políticos da Deputación Provincial e non traído a pleno para a súa aprobación xa a día de hoxe. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, 6 minutos tamén. Sí, vou a ser moi breve, coincidindo tamén con algunha das valoracións que se fixeron agora aquí por parte de Pilar Porto. Nós entendemos, lóxicamente, que estaba, como ben dixo Demetrio, recollido no regulamento a creación dese Consello.
Entendemos tamén que deberá ser consensuado. Tamén vemos que ten unha parte excesivamente presidencialista. Creo que é un órgano onde se debe dar participación a todo o mundo, que de feito se dá, pero tamén chama moito a atención, ademais, esa coletilla de que quen solicite formar parte do mismo que será decidido motivado pola presidencia, non? Darlle máis competencias á presidencia nun órgano, se é un consello, porque é para escoitar a todos, para escoitar a todas as partes, pois, desde logo que deixaría moito que desexar que as partes que queiran ser escoitadas señan as escollidas pola presidencia. Poño isto como un exemplo. Despois, dicir tamén que é feito bastante precipitadamente, desde logo, tendo en conta tamén a situación na que estamos. Segundo turno, 3 minutos. Moitas gracias. Ben, non entendo que a premura, cando, como dixen ben ao principio, hai un prazo de 30 días, e así para aportar a unha mellora do texto. Eu creo que o bon sería aprobalo en eses 30 días de forma consensuada, incluso tramitar e incluir todas as suxerencias que se adoten tamén por parte dos grupos políticos presentes na Diputación. Esas suxerencias, de forma consensuada, poderánse incluir e modificar o texto que foi elaborado en colaboración co propio Departamento de Recaudación, así o digo, por eso que se tache de presidencialista ou non, bueno, é algo que se pode falar, incluso se pode cambiar en eses 30 días. Agora é un primeiro paso. Para iso pedimos a súa aprobación, para empezar a tramitación. E realmente a representación dos concellos é algo que penso totalmente lóxico que os alcaldes teñan representación. Cando o Servicio de Recaudación, os principales beneficiados e afectados tamén son os propios concellos. De aí que consideramos necesario que haxa unha participación importante para que teñan voz no propio Consello os concellos da provincia de Lugo. Como digo, a man está aberta, a oferta está aí, hai 30 días de plazo para presentar alegacións, posiblemente neses 30 días incluso se produzca algún cambio dentro da Diputación, co cal, ao mellor, xa se poden tratar os cambios e as melloras como se estime conveniente, pero a nosa obriga é aprobar a Constitución nos 3 meses desde a Constitución da Corporación e así o propoñemos ao Pleno. Segundo turno, 3 minutos. Ben, moi brevemente, simplemente reafirmarnos no dito no primeiro turno. Mais alá de que haxa ou non eses 30 días para presentar as alegacións, a nós o que nos parece oportuno é que este tipo de cuestións debense de falar, cando menos antes, entre voceiros e acordar ben os termos nos que se van a traer a pleno, porque as alegacións logo virán ou non, pero cando menos hai que tratar de consensuar antes de aprobar no pleno. Ben, dito isto, vai por diante a valoración positiva a esa participación dos alcaldes, cando dicíamos un número maior de membros neste regulamento claro e conciso para o Consello de Recadación, non me refería exactamente a eso, sino que o número de membros contemplado no Regulamento Orgánico da Diputación se ve ampliamente superado neste regulamento para o Servicio de Recadación. Habería precisamente que acordar cal era o número de membros e quen serían os representantes que, neste caso, as 3 forzas políticas estarían de acordo en regular nese texto. E vai por diante tamén a valoración positiva do esforzo feito polo Servicio de Recadación, que sempre o fixo na prestación do seu servicio tanto para esta casa como para os concellos da provincia de Lugo. E dito isto, pois, repetir o que dixemos antes, si estaríamos de acordo en aprobar a creación dese Consello, pero non na aprobación deste regulamento redactado e traído hoxe a pleno, sin facer as puntualizacións e matizacións oportunas, podendo ser consensuadas polas 3 forzas políticas. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, pois, sometemos entón a votación o último minuto, perdón. Nada, volvome a reafirmar no mismo, que temos un plazo de 30 días para poñernos de acordo e modificar o que
o que sexa oportuno, de aí que o interesante sería aprobalo e despois facer as modificacións que se estimen convenientes e sempre que supoñan unha mellora. Pois, como decía, disculpa, Demetrio, procedemos entón á votación da creación do Consello, recordando, creo que non está de máis, que o seu nacemento vén do Regulamento Orgánico de Funcionamento do ano 2011 e que este equipo de goberno trae por primeira vez a esta corporación a creación deste órgano. Agradecer, dende logo, todas as aportacións e a colaboración do Servicio de Recaudación e as valoracións positivas que fixo a voceira do Partido Socialista para xustificar, en principio, o seu non apoio. Procedemos á votación. Votos a favor? Pero non da creación, señora presidenta, da creación e do regulamento das dúas cuestións. Non votamos por separado, non entendo. Perdón? Nos falábamos de que estaríamos de acordo coa creación do Consello, pero non coa aprobación do texto do regulamento. Vostede acaba de dicir que votamos a creación, votamos as dúas cousas. Perdón, dona Pilar, sabe que a creación do Consello non é preciso someter a votación porque xa está creado, a súa creación está recollida no Reglamento Orgánico de Funcionamento do ano 2011. O que pasa que non se aprobou o seu regulamento e nunca existeu. Pero esa creación creo que neste momento non procede sometela a debate. Traemos a debate a aprobación do seu regulamento. Por conseguinte, vamos á súa votación. Votos a favor? Votos a... Moi ben. Non prospera a proposta. Número 7. Proposta de aprobación se procede da reforma das bases que rexen a aceptación e asunción por delegación expresa de competencias en materia de xestión, inspección e recaudación en relación a tributos, precios públicos e outros ingresos de dereito público. Ten a palabra Demetrio novamente. 6 minutos. Ben, o que traemos é unha proposta de modificación da regulación actual. A Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, no artigo 31.2 establece que é fin propio específico da provincia asegurar a prestación integral e adecuada na totalidade do territorio provincial dos servicios de competencia municipal. E no artigo 36F establece que son competencias propias da Diputación a asistencia na prestación dos servicios de xestión da recaudación tributaria en período voluntario e executivo e de servicios de apoio á xestión financiera dos concellos de poboación inferior a 20.000 habitantes. As bases que rexen o Servicio de Xestión Tributaria e Recaudación son as aprobadas polo Pleno da Diputación Provincial en sesión celebrada o 27 do 11 do 2007. Estas bases foron modificadas o 28 de 2008 e nesta modificación prevé na súa base terceira no contido e alcance da delegación a posibilidade de delegar por parte dos concellos competencias cuns contidos mínimos e obrigatorios en relación aos principais impostos locais, IBI, IAE e Imposto sobre Vehículos de Tracción Mecánica. De xeito que os concellos que non desexen delegar a totalidade destes tributos quedarían ao marxe da xestión do servicio. Doutra parte, este contido de competencias, susceptible de ser delegado según as bases vixentes, non acada a totalidade do sistema tributario local e demais ingresos de dereito público que corresponde xestionar aos concellos. Propónse para corrixir esta situación a reforma da base terceira, establecendo unha maior liberdade de delegación de tributos de conceptos tributarios en exclusións e posibilitando que abarque a todas as competencias de xestión, liquidación, inspección e recaudación dos tributos e dos restantes ingresos de dereito público que a lei lles atribúe. Con esta proposta de modificación preténdese tamén que a Diputación Provincial preste o servicio de xestión e recaudación de tributos e outros ingresos de carácter público sen compensación económica, é dicir, con custe cero para os concellos da provincia, asegurando desta forma a prestación dos servicios sin establecer límites de carácter económico que impidan a prestación integral dunha competencia que é propia da Diputación, así como o cumprimento do fin tamén propio específico que ha de asegurar a prestación integral e adecuada na totalidade do territorio provincial dos servicios de competencia municipal, tal como establece a propia lei reguladora de bases.
Para elo, propónse a modificación da base décima tamén, compensación económica na súa integridade. Como consecuencia desta base, resulta necesario dar unha nova redacción, xa que non procede deducir nesta liquidación a compensación económica que se refería con anterioridade á base décima que se reforma. Como inclúyese unha gratuidade no servicio, pois propónse tamén, xa que posiblemente haxa un incremento tanto dos concellos beneficiarios do servicio como do obxecto de delegación en materia tributaria, preténdese dar un período transitorio para que a Diputación oriente tanto os seus recursos humanos como materiais para poder xestionar de maneira eficaz e eficiente o servicio. Para elo, propoñen os seguintes acordos. O primeiro, aprobar a reforma das bases que rexen a aceptación e asunción por delegación expresa das competencias en materia de xestión, inspección e recaudación en relación a tributos, prezos públicos e outros ingresos de dereito público, que consiste en dar unha nova redacción ás seguintes bases ou apartados. A base terceira, no contido e alcance da delegación, quedando redactado do seguinte xeito. Os concellos poderán delegar na Diputación calquera das súas competencias en materia de xestión, liquidación, inspección e recaudación dos tributos e dos restantes ingresos de dereito público que a lei lles atribúe. A base décima, a compensación económica, que quedaría polo exercicio das funcións delegadas, a Diputación Provincial non percibirá compensación económica algunha. E o apartado segundo da base décima, titulado Liquidación definitiva, no que se suprime o seguinte texto, a compensación económica a que se refire a base décima pola prestación do servizo. Segundo, establecer que esta modificación xurdirá efectos a partir do 1 de xaneiro de 2016 e será aplicable exclusivamente aos concellos con población inferior aos 20.000 habitantes. Os concellos de población inferior a 20.000 habitantes que a día de entrada en vigor da presente modificación non tivesen a condición de beneficiarios do servicio poderán aderirse ao mesmo se ben até o día 1 de xaneiro de 2017 a Diputación solamente estará obligada a prestar o servicio de recaudación en período voluntario do IBI, IAE e do imposto de vehículos, así como o servicio de recaudación en período executivo. Os concellos que a día de entrada en vigor da presente modificación tivesen a condición de beneficiarios do servizo poderán aderirse ás novas bases se ben non poderán incrementar os tributos ao obxecto de delegación ata o 1 de xaneiro de 2017. E o terceiro acordo sería publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e no Diario Oficial de Galicia. Consideramos que é unha proposta que redunda nun beneficio para todos os concellos da provincia de Lugo, sin discriminación, suporía unha inxección de liquidez nos concellos ao non ter que pagar por ese servicio á Diputación de forma igualitaria para todos eles. E, a súa vez, suporía tamén unha mellora no servicio, xa que se poderían delegar máis conceptos impositivos. Ao mesmo tempo, consideramos que tamén é unha mellora sustancial que non obligar aos concellos a delegar a totalidade dos impostos, senón podelo delegar a algún deles nada máis, exclusivamente. Isto é o que se propón. Por parte do Partido Socialista, 6 minutos. Ben, non deixa de resultar sorprendente que no pleno do mes de xullo a proposta do Partido Socialista se fixera unha modificación a unha cuestión que vostedes traían a pleno precisamente para que o Servicio de Recadación Provincial tivera custe cero no que se refería, nos así o decíamos, o período de cobranza voluntaria para os concellos de Lugo, e que agora, digo, resulta sorprendente que sexan vostedes os que retoman este tema, eso sí, sin facer aquela modificación da que falábamos en xullo da Ordenanza Provincial de Recadación. Precisamente porque nós xa propuxemos este tema, estamos de acordo co fondo desta iniciativa, é dicir, acadar ese custo cero para os concellos e tamén, porque non, nunha maior autonomía á hora de decidir que tributos, que tasas delegan na Diputación. Pásanos como no punto anterior. Non estamos de acordo coas formas utilizadas. Xa lles dixemos nalgúnha outra ocasión que a precipitación non é boa, as cousas deben de madurarse e facerse con toda aquela información necesaria e moitas veces imprescindible para poder tomar decisións responsables. Sería imprescindible neste caso elaborar un minucioso informe e ben detallado
dos custos que suporían, do incremento dos custos, ou no caso de que non fose así, do aforro que suporían estas modificacións para a economía da Diputación Provincial, porque máis alá de ter esa responsabilidade cos concellos, tamén temos a responsabilidade de velar pola integridade da economía desta casa. Logo, en base a ese traballo técnico no que se poda valorar debidamente os ingresos que deixaría de percibir a Diputación ou que percibiría a maiores, faríamos unha proposta. A modificación, unha proposta a modificación deste convenio de recaudación cos concellos. O certo é que presentan vostedes unha proposta para reformar estas bases de delegación desde o noso punto de vista pouco matizada e detallada nese sentido, no de que nos faltan os informes técnicos pertinentes. É certo que hai un informe da intervención que di que o gasto é asumible, que fai referencia á anualidade actual, o 2015, e a nós eso parecenos positivo, pero tamén nese mismo informe de intervención, no que di que ese gasto podería ser asumible, ademais, como dixen, no referente ao ano 2015, e que pode compensarse cos maiores ingresos do Plan de Ingresos do Estado, tamén é certo que nese mesmo informe se reflicte que o maior gasto a efectos de regra de gasto e de débeda comercial dos anos futuros, falamos de outras anualidades, non só da 2015, deberá compensarse con reducción doutros gastos non obrigatorios para esta casa, é dicir, en inversións que directamente poden repercutir nos concellos, nos veciños e, polo tanto, na provincia de Lugo. Por iso nos parece tan importante que se faga ese estudio pormenorizado, que incluso se traballe cos concellos para facer unha valoración de cales serían esas tasas que estarían dispostos a repercutir na Diputación, porque, ademais diso, hai que facer unha previsión de como se traballa no servicio de recaudación. O que non se debe de facer é cambiar en diferentes anualidades e desde distintos concellos, entendemos nós, para a eficacia deste servicio, os impostos e as tasas que deleguen na Diputación. E, ademais, introducen vostedes unha cuestión que a nós nos preocupa bastante tamén, e é que din que cando a Diputación Provincial non teña os recursos humanos ou técnicos suficientes para exercer esas labores, se externalizará a prestación do servicio, que é algo que probablemente non haxa que descartar, pero sí é preocupante que por falta de previsión personal e técnica e por precipitación haxa que externalizar, é dicir, privatizar a prestación deste servicio aos concellos. Nada máis, gracias. Bloque Nacionalista Galego, 6 minutos. Sí, tamén coincidimos en que sería necesario ter un estudio exhaustivo, uns informes exhaustivos, máxime tamén cando se abre esa posibilidade aos concellos que deleguen os servizos que queiran na Diputación. Habería que saber cais, habería que ter interlocución, desde logo, con eles para dimensionar o servicio, porque, como ben se dice, hai na letra pequena que se contempla a externalización cando este servicio non sexa de todo rendível, non? Bueno, eso sabemos que é un primeiro paso cara a unha privatización, desde logo, non sempre, nin poden ser palabras sinónimas, pero en moitos casos sí que son palabras sinónimas. Perdónenme, pero estando propoñendo, que non está propoñendo o Partido Popular, eu sempre teño as miñas dúbidas cando se fala de externalización, porque xa sabemos en que acaban moitas desas externalizacións. Por lo tanto, habería que facelo con máis mesura, habería que facer un estudio de dimensión do servicio, que dimensión se lle quere dar, cales serían os custes totais, e despois, unha vez feito eso, desde logo que tomar a decisión. Segundo turno. Hai un dito que di que cando non se quere facer algo que se faiga unha comisión ou que se encargue un estudio, non? Nada máis lonxe da realidade, máis cerca da realidade para describir este tema. Se a intención é non apoialo, eu creo que se está facendo un daño moi importante a todos os concellos da provincia. A proposta
que se traía hoxe a este pleno, que se trae, redunda en beneficio para todos os concellos da provincia, parece un pouco irrisorio, non? Que se diga que van baixar os recursos da Diputación para facer inversións na provincia. Si as inversións van recaer directamente nos recursos que se lles está asignando aos concellos ao non ter que pagar por eles, que sería mellor que o pagaran e que despois devolverlo, claro, porque hai maneiras de devolverlo. Desa maneira está o xogo político de devolverlo a quen se quere. Desta forma, faise un trato igualitario para todos os concellos. Eu teño aquí un exemplo do que suporía para algúns destes concellos. Por exemplo, o Concello de Sarria suporíalle un total de 115.292,34 euros según as contas de 2014, a maiores de inxección de liquidez nas súas contas. O Concello de Carballedo, 24.584. Navia de Suarna, 6.325. Becerreá, 24.179. Ribadeo, 91.868. Ou Vilalba, 104.016 euros. Isto suporía para algúns concellos. Consideramos que é unha mellora para todos eles e non ter esa inxección directa de liquidez que posibilite, sobre todo, en tempos difíciles para os concellos para poder asumir as inversións necesarias para atender a todos os veciños. De aí que defendemos esta proposta. En canto á externalización, en ningún sitio pon que haxa que facelo ou que privatizar, falase de privatización, ponse que de estimar oportuno, que poderíase de estimar oportuno ter asesoría externa, pero non implica en ningún sitio, que habría que reorganizar os recursos que se teñen, pero eso se estableceu un período transitorio para poder facelo. Pero creo que este é un primeiro paso importante e, ademais, resulta paradóxico cando, como ben se dixo, no mes de xullo, o Partido Socialista pedía o coste cero, que estaría disposto a apoialo, que é o que se trae hoxe, e agora está disposto a non apoialo. É un pouco contradictorio, non? Salvar a posición dicindo que se está de acordo co fondo, non coa forma. Bueno, é unha maneira de xustificación que vemos un pouco ilóxica. Segundo turno, 3 minutos. Mire, non seremos nós os que estamos en contra das melloras no servicio de recadación. Quero lembrarlles que foi precisamente o goberno anterior desta Diputación, o goberno progresista e nacionalista, o que fixe unha reducción no custe para os concellos pasando ao 3%, non 6%, e foi tamén e vai a ser tamén o goberno futuro no que poderán vostedes comprobar como non é unha mala intención, nin é ganas de non facer as cousas, é simplemente querer facelas ben. Acaba de falar vostede dun estudio no que evalúa unhos custes e que os grupos da oposición, neste caso, non podemos ter para facer esa valoración. Botámolo en falta, verdade? Estábamos falando precisamente de que nos facían falta eses estudios para poder facer esta valoración. E no mes de julio fomos nós tamén os que propuxemos o custe cero para a prestación deste servicio, tendo en conta, xa o decíamos daquela, estudios pormenorizados que nos permitiran facer unha evolución hacia o custe cero. E a responsabilidade política, máis alá de responsabilidade técnica na que nos avalamos neses estudios e informes que nos presentan, é neste caso dos políticos. E témolo dito moitas veces nestes plenos, cando hai que poñer nun lado, hai que sacar de outro. E polo que vostede anunciou, non estamos falando de cantidades pequenas. E insisto, nós seremos completamente responsables cos concellos, trataremos en todo momento, como xa o fixemos antes, de mellorar a súa liquidez, de contribuir cos veciños e veciñas, pero sin eludir a responsabilidade que temos tamén ao fronte desta institución todos e cada un de nós. Moitas gracias. Señor Veiga. Eu simplemente para decirlle tamén a Demetrio que non estamos en contra do custe cero, desde logo que non. O que hai que facer é garantizar ese custe cero, que non se quede pois nunha proposta que como a que trae agora mesmo e que despois non se pode manter. Por eso falábamos do análise de custos, de ingresos, de custe de personal e todo eso, que ese custe cero se poida manter. A mí esa proposta máis ben pareceme un anuncio gratuito, sin sostén, sin aguante detrás. Iso é o que se dixo xa na primeira intervención. Un estudio pormenorizado
ver cales son as consecuencias e tender a que sexa o custe cero, pero sostible, mantido no tempo, non só unha moción, bueno, neste caso, unha proposta que se presenta e un titular de prensa que se lle queira dar aos medios de comunicación pois que o Partido Popular iba vos dar gratis todo, non? Porque iso tamén é, ás veces, unha filosofía do seu partido, non? Que vai dar gratis todo, que lles vai dar gratis a teleasistencia, que lles vai dar gratis o SAF, pero a xente non sabe que non é gratis, que non é gratis. Ustedes, no caso da teleasistencia, no caso do SAF, falaremos disso despois, tapan as vergonzas ao seu partido, tapan as vergonzas a Feijóo. Por eso digo, están ustedes moi acostumados a eso, a anunciar todo gratis e ao final vemos que non é tan gratis. Último minuto. Ben, como eu son de números, a mí me gusta falar con datos, pois o custo que supón ahora mesmo o servicio de recaudación é de 1.900.000 euros aproximadamente. O que supón isto é unha inxección de liquidez de 1.709.000 euros, que foron no 2014, de inxección para os concellos. Que se diga que con un orzamento de 90 millóns de euros que non se poden asumir ese 1.900.000 euros con fondos propios da Diputación e que se argumente que eso que significará unha menor posibilidade de darlles axudas aos concellos, cando desta forma é unha adxudicación directa desas axudas, é un pouco, bueno, increíble, non? Que non, inexplicable, diría eu. Bueno, pódese argumentar o que se queira, como digo, establecemos un período transitorio. Sí, é verdad que, ao mellor, se podían falar máis cousas, só que, bueno, os partidos da oposición parece que estaban máis entretidos nesta temporada en outro tipo de reunións, máis que no que realmente nos interesaba a nós, que é xestionar a Diputación. En escasos 3 meses tomáronse decisións importantes. Traemos esta proposta que creemos que é un beneficio para todos os concellos da provincia. E, bueno, alá vostedes poden non apoiala, poden defendela da maneira que estimen oportuna, pero creemos que se fai un dano importante aos concellos, cando digo que é perfectamente asumible, porque xa constan informes no expediente tanto do xefe de servicio como do secretario xeral da Diputación, como da propia interventora xeral da Diputación, onde explica que isto sí sería asumible pola Diputación. Bueno, poden buscar calquera excusa para non apoialo, pero creemos que é un erro político importante, é un castigo innecesario a todos os concellos da provincia. Moi ben. Rematado o debate, procedemos á votación da proposta de aprobación da reforma das bases que rexen a aceptación e asunción por delegación expresa de competencias en materia de xestión, inspección e recaudación en relación a tributos, precios públicos ou outros ingresos de dereito público que, como decía o voceiro do Goberno, suporía unha inxección aos concellos de preto de 2 millóns de euros de liquidez. Procedemos a votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Punto número 8, moción do Grupo Provincial Popular relativa ao recoñecemento ás Irmandades da Fala no ano 2016. Ten a palabra Francisco Valal. Bos días a todos. O Parlamento de Galicia, en sesión plenaria que tivo lugar o día 28 de abril de 2015, aprobou por unanimidade un acordo polo que se insta a Xunta de Galicia a que o vindeiro 2016 sexa declarado oficialmente Ano das Irmandades da Fala, que estableza un programa de actividades conducentes a divulgar en toda a sociedade galega o coñecemento do encomiable labor desta organización, animada polo propósito de traballar pola consecución dunha Galicia máis culta, libre, xusta e comprometida consigo mesma e dote dos fondos necesarios os organismos encargados de levar a cabo ese programa. Precisamente, no ano 2016 celébrase o centenario da súa fundación, xa que o 18 de maio de 1916 Antón Vilar Ponte convocou unha xuntanza nos locais da Real Academia Galega na Coruña, a que asistiron alrededor de 20 persoas, entre as que se atopaban Manuel Lugris Freire, Florencio Bamón de Lores, Uxío Carrealdao ou Ramón Vilar Ponte, entre outros. Nesta xuntanza acordouse a
a creación dunha Irmandade dos Amigos da Fala que tería como obxectivo a defensa, exaltación e fomento da lingua galega. Esta organización sería recoñecida no futuro como Irmandades da Fala. Tras esta xuntanza, constituíronse diversas agrupacións locais ao longo e ancho de Galicia, establecéndose tamén na provincia de Lugo as seguintes: en Monforte de Lemos, Vilalba, Mondoñedo e en Lugo. A importancia e peso da nosa provincia dentro das Irmandades da Fala é destacable e, de feito, a súa primeira asamblea tivo lugar en Lugo e a cuarta en Monforte de Lemos. Ademais, moitos dos seus membros máis salientables eran lucenses. Luís Porteiro Garea, de Lugo, un dos seus fundadores e presidente da agrupación local de Santiago de Compostela, os irmáns Vilar Ponte, Antón, que tamén liderou a súa creación coa fundación da primeira Irmandade na cidade da Coruña, ambos os dous de Viveiro, Antonio Noriega Varela, de Mondoñedo, Lois Peñanovo, de Vilalba, Eduardo Lence Santar, de Mondoñedo tamén, e Eduardo Correa Calderón, de Baralla, entre outros varios. As Irmandades da Fala son merecedoras do respeto e tamén do recoñecemento de todos os galegos pola súa contribución impagable á defensa da lingua e da cultura galegas e á defensa da identidade de Galicia como suxeito político propio dentro dun contexto xeral de rexeneración do país. Este espírito inclusivo e plural foi o que fixo que as Irmandades da Fala fosen un movemento non só capaz de recuperar o pasado, senón tamén de apuntar certeiramente cara ao futuro. Moitos dos propósitos recollidos polas Irmandades na súa Asamblea de Lugo como programa hoxe están incorporados á realidade de Galicia, Estatuto de Autonomía, cooficialidade da lingua, competencias autonómicas en educación, etc. etc. Dende o Grupo Provincial Popular creemos que a mellor homenaxe que se lle pode facer a esta xeración que alumeou ese proceso formidable é o da unión de todas as forzas políticas e sociais na defensa da lingua e no impulso ao seu recoñecemento. E por todo isto, o Grupo Provincial Popular eleva ao Pleno da Deputación Provincial de Lugo a presente moción relativa ao recoñecemento ás Irmandades da Fala no ano 2016, propoñendo a aprobación dos seguintes acordos. Solicitar ao Pleno da Corporación Provincial a adopción do acordo a Deputación Provincial de Lugo en coherencia co acordo unánime do conxunto das forzas políticas aprobado no Parlamento galego e que asumimos como propio, insta a Xunta a que o vindeiro ano 2016 sexa declarado oficialmente como Ano das Irmandades da Fala. E, en segundo lugar, que a Deputación Provincial de Lugo lidere e estableza un programa de actividades propio en homenaxe e recoñecemento ás Irmandades da Fala co gallo do centenario da súa fundación, que sirvan para a divulgación do labor tan importante que realizaron para o conxunto da sociedade galega e da sociedade lucense. Nada máis. Por parte do Partido Socialista, 6 minutos. Moi bons días. Antes de nada, quería plantexar unha cuestión de outra, de como se está desenvolvendo o pleno, pois, se non me equivoco, o propio regulamento recolle que as intervencións dos diferentes grupos políticos se farán en función da súa representatividade de menor a maior, colo cal entendo que primeiramente debería intervir o voceiro representante do BNG. Pois, se quere que interveña primeiro o BNG, non hai ningún problema. Disculpe o orden, e neste caso, con máis razón. Ben, pois, a respecto desta moción que presenta o Partido Popular, desde logo que nos congratulamos de que teña esta iniciativa e que nos puntos de acordo se fale en coherencia co acordo unánime do conxunto das forzas do Parlamento galego, que tamén fixeron esta declaración de Ano das Irmandades da Fala, e tamén que a Diputación Provincial de Lugo lidere e estableza un programa de actividades propio en homenaxe e recoñecemento ás Irmandades da Fala. Desde logo que Naide se vai opoñer a unha proposta dese tipo. Desde logo que o noso grupo non se vai opoñer, ao contrario, os que se opoñían a iniciativas deste tipo era o Partido Popular. Era o Partido Popular ata que tuvo o goberno ata o ano 2007. Sabemos o que significou
para o galego, para a lingua e para a nosa cultura os 24 anos de goberno do Partido Popular. Rectificar, desde logo que é de sabios, así que tamén os felicito por esta iniciativa, pero que a Diputación Provincial de Lugo lidere e establece, miren, señores e señoras diputados do Partido Popular, a Diputación de Lugo estuvo desde o ano 2007 hasta 2015 liderando iniciativas en defensa da nosa cultura, da nosa historia, do noso patrimonio e en defensa da lingua, cousa que non fan vostedes. Bueno, ao mellor o fan os deputados e deputadas do Partido Popular en Lugo, pero desde logo que o seu xefe e presidente da Xunta non o fai. É o enemigo número 1 do galego. Eso non o podemos esconder, ni o poden esconder vostedes. Bueno, despois tamén fai o ridículo cando chega un ministro xaponés e fala en galego e ele se pon a falar en castellano. Iso é bastante pouco serio. Bueno, eu non quería frivolizar con isto, pero como foron... Isto ocurriu fai uns días, o outro xefe seu, o señor Rajoy, chega a Cataluña e ponse a falar catalán, que nunca galego falou, Bueno, deberon non entender mal, deberon falar moi mal porque o efecto publicitario ese, eu creo que foi o pau máis grande que levou o Partido Popular en Cataluña, non sei se sería por eso, non? Que falen galego os seus dirixentes políticos, porque é de auténtica vergoña. O que fixo o señor Feijóo é de auténtica vergoña, unha falta de respeto a un representante dun país estranxeiro que chega aquí e fala galego e se lle pon a contestar en castellano. Non dixeron nada vostedes. Por eso, esta declaración a mí parece moi ben. Vámonos a adherir a ela. Como non nos vamos a adherir a ela? Como non vamos a adherirnos cando defendemos non só as irmandades da fala desde este goberno durante 8 anos, cando defendemos a memoria de Uxío Noboneira a través da súa fundación, a Manuel María, escritor lucense, que conxuntamente coa Diputación da Coruña e coa Xunta de Galicia pois se rehabilitou a casa, se fixo a Casa Museo en Outeiro de Rei, aquí ao lado. Curiosamente, pois é algo que lles gusta moi pouco a ustedes, porque incluso o alcalde de Outeiro aquí presente, como moito, foi a inauguración. Debeu ser das poucas veces que pisou esa casa. Eu creo que debera ter a orgullo que un edificio restaurado pola Xunta de Galicia, pola Diputación da Coruña, pola Diputación de Lugo, desde a área de cultura, e, claro, foi solo a inauguración, porque viñan os xefes, pero despois hai que ir, señor alcalde, hai que ir máis veces, que Manuel María é de todos, non é de ninguna cor política, aunque tuvera militancia política, é de todos e de todas, e é beneficioso para a Chaira, para a súa querida Tarrachá, e tamén para o Outeiro de Rei. Polo tanto, hai que deixar as hipocresías a un lado. A min, xa digo, paréceme moi ben esta iniciativa, xa digo que durante estes 8 anos moito se traballou neste sentido, e desde logo que hai que traballar, poñer en valor o que significou as irmandades da fala. Estamos falando de fala, de idioma e de lingua, que é o que hai que empregar, e xa digo, diríxanse ao señor Feijóo, para que corrixa moitas das cousas que fixo en contra do galego. Empezar por aí, porque se estas persoas que crearon as irmandades da fala hai 100 anos ven o que vostedes están facendo co idioma, desde logo que os corrían a guantazos. Por parte do Partido Socialista. Sí. Moi bons días a todos. Como todos sabemos, as Irmandades da Fala, aló polo 1916, constitúense como movimento que ten como obxectivo a defensa, a exaltación e o fomento da lingua galega, pero foron moito máis que iso. As Irmandades da Fala representaron en sí un movimento social para a posta en valor da totalidade de Galicia a través da súa lingua, sí, pero cunha visión ampla do concepto de país e das nosas singularidades culturais, históricas, territoriais, económicas e sociais.
As Irmandades da Fala non exerceron só a súa actividade en torno á lingua, pois tamén afondaron en plantexamentos políticos, de autonomía, de organización territorial, etc. Quizais hoxe non estean tan alonxados do presente os plantexamentos que as Irmandades da Fala facían 100 anos atrás, nin no apartado lingüístico, nin en outros eidos. Neste mesmo ano, o Tribunal Supremo, nun ditame sobre o tan discutido decreto do galego, asumía a mala situación do galego. Algo dramático, pois cando a lingua vehicular dos galegos e galegas está a padecer intensamente un retroceso en niveis de coñecemento e uso da mesma, implantación social, valoración e similares, algo se está facendo mal. Por iso, é xusta non só a homenaxe ás Irmandades da Fala, senón a reivindicación da necesidade de defender e potenciar, en definitiva, respetar o galego como lingua propia. Para contextualizar a importancia e a actualidade das Irmandades da Fala e do seu merecido recoñecemento, podemos facer un moi breve repaso pola historia, na que vemos que o galego sufriu moito. Os padecementos que os galegos sufrimos na nosa historia fixéronnos fortes como conxunto, fortaleceron a nosa identidade e a máxima expresión da mesma sempre foi e é a nosa lingua. Unha lingua que sobreviviu pese á decadencia de finais da Idade Media, nos séculos XIV e XV, e pese aos séculos escuros durante os séculos XVI, XVII e XVIII, nos que a lingua galega prácticamente desaparece dos usos escritos. Xa no século XVIII, despois da manobra centralizadora de Felipe V, cando xorden os Ilustrados, ese grupo de intelectuais no que destaca o padre Fray Martín Sarmiento, que defendeu o uso do galego no ensino, na administración e na Igrexa, en resumo, a súa normalización como lingua propia dos galegos. Nesta época tamén foi relevante, entre outros, a figura do padre Feixóo, que foi o primeiro en rexeitar a condición de dialecto para o galego e reivindicar o estatus de lingua para o galego. Que mágoa que, pese á coincidencia, as diferencias en relación co padre Feixóo e o presidente Feijóo sexan tan destacables. Así, o galego, no século XIX, vive o rexurdimento, xurdindo os primeiros textos escritos en galego despois da redistribución territorial na que Galicia perde a condición de reino con 7 provincias para pasar a ser unha rexión con 4 provincias. Neste período tamén nacen diversos movementos galeguistas, o que leva a que xa a comezos do século XX se constate unha recuperación do galego como idioma literario, cultural e histórico, aunque froito da historia descendera o seu uso oral. No ano 1906, 10 anos antes da creación das Irmandades da Fala, xa se funda a Real Academia Galega e 10 anos despois, como digo, as Irmandades da Fala, encamiñándose a lingua galega a unha merecida recuperación do seu uso, do seu recoñecemento e da súa condición de máximo expoñente e valor patrimonial e cultural da sociedade galega e de Galicia. Mais a era do dictador volve tirar por terra o galego, provocando este a desaparición da lingua galega da escena pública, do ensino e das actividades socioeconómicas, estando ata prohibido o seu uso. Mais Galicia resistiu, e a nosa lingua tamén. E non só resistiu, senón que foi nexo de unión e garante da nosa histórica diferenciación que preponderantemente, engadido a todos os outros factores históricos, permitiu acadar na era democrática a condición de comunidade autónoma histórica e se recuperase o camiño cara á normalidade do galego. Agora estamos na época Feijóo, que ben pouco está a axudar ao noso maior valor cultural e patrimonial. Por iso, a necesidade, aproveitando o gallo do centenario das Irmandades da Fala, de recoñecer a súa labor, a súa aportación á sociedade e á historia galega, e non só dende a perspectiva lingüística, aunque esta sexa a faceta máis destacada das Irmandades da Fala. É necesario, ademais, dende a reivindicación da presente necesidade de afondar na defensa do galego e da súa promoción, especialmente dende os poderes públicos. Por iso, en base o que leva pasado recentemente e moi cercanamente na propia Deputación de Lugo, presentamos unha emenda de engádega a esta proposta que xa lle manifestamos o noso apoio
pero que agardamos que poidan admitir, en defensa do galego, que o merece na actualidade, admitir esta emenda de engádega con 2 puntos que di exixir do presidente da Xunta de Galicia que manifeste o seu decidido apoio e recoñecemento ao galego como lingua propia de Galicia e a empregue en todos os actos públicos de representación institucional como presidente da Xunta e tamén instar ao Goberno da excelentísima Deputación Provincial de Lugo a que observe o correcto uso do galego nos documentos e publicacións oficiais da mesma. Segundo turno, 3 minutos. Sí, gracias. Non estamos de acordo coa emenda porque non ten que ver co obxecto da moción. Eu non sei se a leron ou se viron o titular ou a exposición de motivos, pero que a moción persigue é o recoñecemento ás Irmandades da Fala, porque se entende que Lugo, provincia, e a Deputación e o Grupo Provincial Popular como grupo desta casa está legitimado para pedir o que na moción se pide, é dicir, porque a primeira asamblea das Irmandades da Fala se celebrou en Lugo e a cuarta en Monforte é porque varios dos seus membros eran da provincia de Lugo. Daí ven a legitimación e a vinculación con Lugo. O que vostedes piden nesa emenda non o pediron no Parlamento Galego cando se suscitou este acordo unánime que adotaron todas as forzas políticas. A ver se mostran un pouco de coherencia política, como din por aí, cos seus xefes. É dicir, que se pida no Parlamento Galego mesmo que se pide na Diputación ou viceversa. Non ten sentido que veñan ahora pedindo máis do que pediron no Parlamento Galego cando non ten nada que ver. Unha cousa son os intentos normalizadores da lingua galega, que é o que vostede acaba de expoñer con esa emenda, no obxecto desa emenda, e outra cousa é o recoñecemento a labor das Irmandades da Fala, que é o que se persigue coa moción, tal e como se explicou pola vinculación, precisamente, que esa organización tiña coa provincia de Lugo. E en segundo lugar, indicar que se se trae esta moción ao Pleno é porque entendemos que a defensa da cultura debe estar por encima das ideoloxías políticas. Xa sabemos que ao BNG que lle molesta moito que o Partido Popular faga unha defensa do galego, trata de sacar punta a todo e críticas a todo o que pode, pero, bueno, é dicir, tanto o presidente da Xunta como a propia institución, eu creo que defenderon o galego e fixeron un papel importante nesta legislatura. Polo tanto, en relación a este tema, nada máis que indicar. Segundo turno, 3 minutos. Eu creo que o recoñecemento que se está facendo ás Irmandades da Fala non deberá ser un recoñecemento reducido a algo que ocorriu históricamente nun momento puntual e que non tuvo trascendencia a nivel social, político e histórico neste país. Foi o feito máis fundamental pois no primeiro cuarto do século XX e tuvo trascendencias políticas e sociais, non só coa lingua, porque, claro, a lingua é algo moi importante, o noso idioma, entre outras cousas, para caracterizarnos como nación que somos. Creo que había que ir máis ao fondo do que significan as Irmandades da Fala, porque senón quedaremos nunha declaración folclorista, non digo folclórica, digo folclorista e provinciana, non? Se me permite. Folclorista, localista e provinciana. Significaron moito máis as Irmandades da Fala. Digo isto ao decir que rexeita a moción que lle acaba de presentar agora mesmo o partido... A emenda. Rexeita a emenda, non a moción. A emenda, sí. Perdón, a emenda que lle acaba de presentar portavoz do Partido Socialista. Pois claro que ten sentido unha cousa con outra. É normal, xa yo dixen na primeira intervención, se os que asinaron o manifesto das Irmandades da Fala ven o que fai o Partido Popular co galego, sendo galegos, o Partido Popular daqui, bueno, eu xa dixen antes, non sei o que pensarían de vostedes. Por lo tanto, aí sí que hai que ser coherentes. Nós aceptamos perfectamente esa emenda, creemos que ten lógica e, ademais, visto o que acaba de dicir, reafírmanos moito máis
na nosa convicción de que ustedes presentaron esta moción porque cadraba o 100 aniversario, pero non porque crean realmente no que significaron as Irmandades da Fala, non só para Lugo, senón para Galiza e para o desenvolvemento histórico deste país. Entre outras cousas, ao mellor, para que Galiza teña o concepto de nacionalidade, non? Aunque nós decimos que é unha nación, ao mellor temos estatuto e nos consideran como nacionalidade histórica, entre outras cousas, porque tamén, gracias ás Irmandades da Fala, tamén se aprobou o Estatuto do 36 e estamos nunha situación que, se non existiran as Irmandades da Fala, probablemente non existiría. Por iso digo, ustedes o único que queren é cubrir un expediente máis, cubrir unha efeméride máis, e desde logo que non é así. Eso sí, a moción anunciamos o noso voto favorable, sexa con emenda ou sin emenda. Segundo turno por parte do Partido Socialista. Moitas gracias. Bueno, que non acepten a emenda de engade que lles presentamos non vai significar que non apoiemos o contido da moción que vostedes presentaron, pois estamos de acordo co recoñecemento ás Irmandades da Fala, o que parece que vostedes non están de acordo coa actualidade da situación que había cando se fundaron, cando se constituíron as Irmandades da Fala con respecto á lingua e incluso en respecto a outros ámbitos. Pero é inevitable, señor Valado, falar das Irmandades da Fala e non falar da lingua. Para falar das Irmandades da Fala, que o levan na súa propia denominación, temos que falar da lingua. E a Xunta e o presidente Feijóo non o puideron estar facendo ben cando a lingua galega cada día perde en implantación social, en valoración, en uso, en definitiva, por parte dos cidadáns de Galicia. Algo están facendo mal cando a lingua galega vai cara atrás pese ao estado de autonomía, etc. etc. E coherencia temoslle toda. No Parlamento apoiouse esa iniciativa e aprobouse por unanimidade, como se vai a aprobar agora nesta sesión plenaria, pero nós queremos engadir esas cuestións, porque ademais veñen moi resaltadas pola actualidade inmediatamente anterior ao debate desta moción. A defensa que fixo Feijóo do galego a toda agora foi unha campaña electoral baseada fundamentalmente en crear un conflito lingüístico en Galicia. Presumiu e abanderouse en mítines e mítines desa situación. Evidentemente, despois tuvo unha aprobación dun decreto que reducía a presencia do galego na ensinanza pública galega. Iso é o que fixo o señor Feijóo polo uso do galego en Galicia. Pero moi recentemente, e de verdade que non é de coña, porque é moi significativo, cando na sinatura dun convenio un embaixador xaponés utiliza a lingua galega poñéndoa en valor, eso sí que é recoñecer o valor da lingua galega. Cando un estranxeiro nos visita e fai ese xesto de recoñecemento, o propio presidente da Xunta fala en castelán. E iso é un tortazo aos galegofalantes, é un tortazo á lingua galega. E iso creo que todos podemos recoñecelo. En canto a engádega da Deputación de Lugo é porque é evidente que non se está facendo un uso correcto do idioma e non se está observando a súa pertinente apreciación e o correcto uso do mesmo. Quizáis teña moito que ver, como a orde de intervencións dos plenos, etc., na boa observación que fan vostedes do protocolo e destas cuestións na Diputación. Se ven este tuit que é da páxina oficial da Deputación de Lugo, nun tuit no que hai 3 liñas, atopamos 4 cuestións polo menos sorprendentes, por non chamarlle graves. Os deixamos, o artesán Froilán, non o artesán Froilán, pero eso será unha cuestión de interpretación de quen escribiu o tuit, este que contil é o diseño que debe ser deseño. Isto deben vostedes observalos. Por eso a nosa proposta non era nada máis que construtiva en ese sentido.
que dende o Goberno, que ao final é quen representa a institución, se vixie tamén o uso que se fai da nosa lingua nas redes sociais, nos documentos oficiais, porque son de acceso público e bastante deixan que decir. E o tema da lingua, non, insisto, non é un tema menor. Por iso, o noso apoio a ese recoñecemento das Irmandades da Fala, a todas as actividades que ensalcen a súa labor, pero insistindo tamén na actualidade e na necesidade de que o primeiro de todos os galegos e a Administración que dirixe a Xunta de Galicia tomen conciencia da situación a que están conducindo a lingua que nos uniu e nos fixo fortes ao longo dunha historia dura para os galegos. Último minuto. Ben, simplemente para aclarar, eu vexo que ambos os grupos políticos BNG e PSOE, unha vez máis, o que están demostrando é que queren utilizar o galego como arma política. Nosotros o único que queremos é traer a pleno unha moción na que se recoñeza a labor cultural que fixeron as Irmandades da Fala. Nada máis, non se confundan. Nada máis, gracias. Moi ben, pois vamos entón a proceder á votación da moción do Grupo Provincial Popular relativo ao recoñecemento ás Irmandades da Fala no ano 2016, entendendo que non se acepta a emenda de engádega, procedemos ao texto presentado inicialmente. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Non hai. Aprobada a proposta por unanimidade. Moitas gracias. Punto seguinte, punto número 9. Moción do Grupo Provincial Popular para a promoción do leite galego na nosa provincia. Cedolle a palabra ao deputado de Medio Rural. Moi bons días, señora presidenta, moi bons días, señores deputados. O sector lácteo galego en xeral e o desta provincia en particular ven sufrindo unha crise de precio que ten que ver con varios factores e cunha conxuntura mundial de exceso de leite producido e unha baixada xeneralizada do seu consumo que rolda o 3%. Nas explotacións galegas prodúcese un leite de excelente calidade motivado por unha mellora xenética importante, a suma de condicións xeográficas e un manexo excepcional das vacas. Impulsar o seu consumo e recoñecemento é o traballo que está a desenvolver a Xunta de Galicia a través dunha campaña de promoción da marca Galega 100%, que identifica o seu selo o leite de calidade diferenciada producida nas explotacións da nosa comunidade. Esta medida de valorización do noso produto de calidade completarase en breve coa diferenciación dos produtos amparados pola marca nos lineais dos supermercados, de xeito que os consumidores e consumidoras poderán escoller máis doadamente o leite galego de calidade diferenciada. A maiores, os galegos e galegas, tamén teremos unha iniciativa promocional de tetrabricks pequenos de Galega 100% para fomentar o consumo de leite entre a sociedade. Con todo, é preciso sumar esforzos de todas as administracións para avanzar nesta promoción que estimula o consumo de leite e permita diferenciar a súa orixe, permitindo que o leite galego sexa recoñecido entre os consumidores. Por tanto, dada a situación actual do sector leiteiro, tan importante na economía desta provincia, e considerando a necesidade de aumentar o consumo e diferenciación dos produtos lácteos galegos no mercado, o Grupo Provincial Popular eleva ao Pleno da Diputación Provincial de Lugo a presente moción. Solicitamos ao Pleno da Corporación Provincial a adopción dos seguintes acordos. Que a Diputación Provincial de Lugo siga a colaborar coa Consellería do Medio Rural e do Mar na campaña promocional do leite de calidade diferenciada producida nas explotacións galegas Galega 100%. Que a Diputación Provincial de Lugo continúe a promover accións en conxunto cos colectivos sociais e empresariais desta provincia para levar a cabo accións de promoción de Galega 100% entre os consumidores en xeral. Que a Deputación Provincial de Lugo profunde no desenvolvemento desas medidas de inmediato, facendo fincapé, entre outros, nos seguintes aspectos: difusión da campaña publicitaria de Galega 100%, accións de concienciación coas asociacións de consumidores mediante o reparto de leite Galega 100% e a visita de explotacións gandeiras e industrias lácteas adheridas a Galega 100%. Accións de promoción entre o gremio hostaleiro mediante o reparto de leite amparado co selo Galega 100%. Medidas de entrega de leite Galega 100% nos principais eventos lúdico-festivos e deportivos desta provincia.
e que a Diputación Provincial de Lugo elabora un plan de apoio ao sector lácteo para a mellora de calidade do leite nas explotacións gandeiras da provincia de Lugo en colaboración coas cooperativas de forma coordinada con outras que se acheguen dende a Unión Europea, o Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente ou a Consellería do Medio Rural e do Mar. Si lembran vostedes, no anterior pleno desta Diputación, no que se debateron dúas mocións presentadas tanto polo BNG como polo Partido Socialista, eu xa dixen que a situación que está atravesando o sector merecía cando menos que os políticos que realmente somos os que menos nos xogamos en esta situación tivésemos alturas de miras, deixáramos a un lado as ideoloxías, as liortas políticas e fósemos capaces de sacar un consenso e unha posición unitaria nas medidas que se poden tomar a prol do sector gandeiro da nosa comunidade. En aquel momento, o Partido Socialista non se sumou, froito do seu seguidismo a un sindicato, da súa intención de sacar rédito político, vantaxismo electoral, e co cal non fomos capaces de sacar unha moción unitaria ou ni tan siquiera unha declaración institucional que reflectira o desexo de toda esta corporación. Dende a nosa chegada ao goberno da Diputación Provincial, o que fixo o Partido Popular foi tratar de dar a máxima cobertura a un sector estratéxico e primordial na nosa provincia como é o sector agrogandeiro. Dese xeito, puxemos en marcha unha área específica, e creada como é a área de medio rural, que ten a súa cabida e representa exactamente o que é a área de medio rural e diferenciada das distintas áreas. De xeito que, dentro do noso marco competencial, todas as medidas que puidésemos tomar foran dirixidas a apoiar ese sector tan estratéxico e importante como é o sector agrogandeiro na nosa provincia. Dese xeito, pois, o primeiro que fixemos foi tomar ou poñer en movimento xa as medidas necesarias para que ese famoso centro de recría que vostedes crearon e que conta con gran cantidad de deficiencias poida ser unha realidade na maior brevidade de tempo posible. Ao mesmo tempo, puxemos en marcha a transformación do que a Granxa Galloso Castro, deixando de ser unha granxa co único obxectivo é a produción de leite facendo dunha maneira desleal competencia contra ese sector e transformando esa granxa Galloso Castro en un centro que complemente a educación, a formación e a práctica universitaria, ao mesmo tempo un centro de formación agrogandeiro no que a I+D+I sexan os eixos fundamentais dese traballo e redunden nun beneficio do sector agrogandeiro da provincia. Creemos nós que é fundamental que a Administración se implique en aportar fondos para a promoción e a diferenciación do leite producido en Galicia, ao mesmo tempo que apoie ao sector da transformación para que oferte produtos de leite derivados que conten un maior valor engandido, que iso vai redundar en un maior consumo de leite derivados de produtos lácteos galegos. De feito, estivemos a pôr en marcha xa iniciativas en colaboración coa Asociación Provincial de Hostelería e ao mesmo tempo solicitamos da Xunta de Galicia a adhesión ao programa Galega 100% que está a promover, como ben dixen, a Xunta de Galicia. Como vostedes ben saben, o selo Galega 100% é o único selo que distinga aqueles produtos elaborados de leite galega con calidade superior. Ao mesmo tempo, é o selo que garante a trazabilidade do leite que se produce nas explotacións e que chega á casa dos consumidores. Ao mesmo tempo, garante que ese leite producido nas granxas galegas son de granxas que están incluídas dentro do rexistro de explotacións de calidade diferenciada. Co cal, creo que pediría a unidade de todos os grupos políticos no apoio de este tipo de iniciativas que redundarán en un beneficio para os gandeiros e para o consumo do leite galego. Moi ben. Primer turno, Bloque Nacionalista Galego. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Nós tamén na liña que dicía o señor Ulla, creemos que é un problema tan grave que afecta-nos a todos, aos diputados e diputadas tamén, porque afecta á sociedade no seu conxunto,
pois estamos de acordo en que este tipo de asuntos debe salir ca maior unanimidade posible. De feito, anunciamos desde o BNG a nosa intención de votar favorablemente a esta moción. Eso non quita de que poñamos as pegas que nós vemos a esta proposta, non? É certo que pode axudar a proposta que se fai, pero tamén é certo que é unha simple capa de laca, unha simple capa de barniz ao problema do sector lácteo no seu conxunto. En todo este conflicto, en toda esta crise do sector lácteo, o Goberno galego, para nós, eludiu en todo momento a súa responsabilidade. Hai que ter en conta que estamos falando dun sector que en Galiza produce o 40% do leite de todo o Estado, aproximadamente. E ten, máis ou menos, tamén o 50% das explotacións. Ante un problema tan grave como estábamos a vivir, pois oímos de todo, desde que a culpa era hasta dos chinos, do mercado chino que non importaba leite. Houve un momento que este parecía que os produtores terían que pedirle unha entrevista ao primeiro ministro chino ou ao ministro de Asuntos Exteriores da China a ver se así se lle solucionaran o problema, porque dende a Xunta non había forma posible de que o recibira. Eludiu en todo momento a Xunta de Galicia a súa responsabilidade no problema. A culpa era da Unión Europea, parece que o Estado español non é parte da Unión Europea, parece ser, non? Eu penso que cando se vota a culpa a Unión Europea, estáse votando tamén a culpa aos que forman parte da Unión Europea, entre eles o Goberno do Estado. A culpa era de libre competencia, o mesmo, non? As leis deben aparecer por xeneración espontánea e non hai políticos que levantan a mão nos parlamentos para aprobalas. A culpa era dos produtores, que non se agrupan. Claro, hai que botarlle a culpa a alguén, non? E agora, parece que a culpa é dos consumidores, que de repente deulles por beber menos leite, e encima o que beben non é galego, non? Entón, hai que facer como única medida para solucionar o conflicto que en Galiza a xente consuma leite galego, como se eso fora a solucionar o problema. Pode axudar, insisto, pode axudar, pero de solucionalo para nada. E máis, eu vexo complicado garantir que se cumpla esa proposta de que o que vai etiquetado como leite 100% galego seña galego, moito máis cando sabemos as prácticas de piratería que practican as empresas lácteas e a súa capacidade que teñen de saltarse calquer tipo de normativa porque non hai ningún tipo de interese entre as distintas administracións para controlalas ou perseguir esas prácticas, insisto, que se poden cualificar sin ningún tipo de problema como de piratería contra os produtores de leite. A pesar de todo, os gandeiros, as gandeiras, conseguiron algún avance, a base de moito sacrificio, de perder moitas horas de traballo, de perder moito diñeiro, conseguiron lixeiros avances, non? Houve unha tímida reacción de algunhas distribuidoras que subiron entre 3 e 5 céntimos, ou anuncian que van subir entre 3 e 5 céntimos o prezo do leite, e retirouse algún contrato deses contratos de lixo que estaban obrigando a asinar aos produtores. Algún avance sí se produciu, non? Pero non é para nada suficiente. Nós creemos que a política sobre o sector lácteo debe ir dirixida moito máis, insisto, sin desprezar a proposta, que pode axudar, inda que non é suficiente, debe ir dirixida moito máis a apoiar e promover os produtos propios de transformación do leite no propio país, por todo o que iso significa. E promover e poñer en valor o leite fresco como un produto de cercanía de calidade, así como os produtos lácteos elaborados en Galiza, que eso sí que non se pode trampear e non hai forma de traer leite de Europa para metelo para ese tipo de produtos. Dende o BNG creemos que non haberá unha solución definitiva ao problema se non se modifican as condicións contractuais, se non se a elaboración da distribución de beneficios da cadea de valor do leite non se reparte de forma equitativa, se non se establecen indicadores que permitan fixar os custes de produción do leite e, sobre todo, se non hai elementos de controle e de sanción para o caso dos incumprimentos. Como nós creemos que esa é a solución ou hai que avanzar nese camiño para buscar unha solución ao problema,
E na liña do que dicía o señor Ulla de que aprobamos, cando menos a moción que trouxe o BNG por unanimidade nesta Cámara, o que facemos é unha proposta de engádega que máis ou menos ven recoller parte, prácticamente todo o que iba na esa moción para que sea engadida a esta proposta do Partido Popular e vai a un conxunto consistente para intentar, ou para que se vexa cando menos a vontade desta institución en solucionar o problema do sector lácteo. Insisto, no que é a engádega, simplemente trata de instar ao Goberno galego para que exixa ao Goberno de Estado que garanta os precios de produción, que garanta a recollida, que instaure e promova o contrato homologado e que sancione as empresas que incumpran os acordos, que se constituía unha comisión de seguimento coa participación do Goberno galego e de máis organizacións de produtores para que distintos elementos da cadena do leite para que faga un seguimento dos acordos de Madrid. É increíble que iso non aconteza, insisto, co peso que ten Galiza en todo o que é o sector lácteo, apostar polos proxectos galegos de base cooperativa e que dentro da campaña de promoción do consumo do leite se aposte sobre todo polo consumo de leite fresco e dos produtos lácteos elaborados en Galiza. E logo xa como final da miña intervención, que tamén na proposta que se fai na propia moción, perdón un segundinho, insistindo que nós vamos votar favorablemente a moción, vemos que unha vez máis a Deputación de Lugo pretende costear, por así dicir, parte da campaña que tería que levar a Xunta adiante. É un proxecto da Xunta, co cal entendemos que, cando menos, esa campaña debe correr con fondos da Xunta. E non é un capricho, é que, lóxicamente, os recursos son sempre limitados. A Xunta dedícase últimamente a traspasar os custes dos distintos gastos das distintas campañas aos entes, neste caso locais, e, lóxicamente, se a Diputación, igual que calquer outro ente, gasta os seus cartos, o seu orzamento nunha cuestión deste tipo, pois van quedar outras cousas que existirían obriga de correr a cargo da Diputación, van quedar sin cubrir. Insisto, vamos votar a favor da moción, se aceptan a engádega ou non, pero pediríalles que aceptaran a engádega que propoñemos desde o BNG. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista, 6 minutos. Bos días a todos e a todas. Ben, vai por diante tamén que nos vamos a apoiar a moción. Calquera medida que se tome a favor do sector lácteo nos parece boa. Pero, bueno, gustaríame matizar e, ao final, engadir algo á moción, se se recolle ben e, se non, pois darémoslo por ben. O 40% da leite galega, da leite producida en España, como dicía Xosé, é galego. Pero non todo o leite que se produce en España vai vendido como galego 100%. E digo isto porque hai dúas das tres empresas que máis volumen facturan en Galicia, que é Celta e Lactalis, están fora dese selo. Obviamente, hai leite que sale de Galicia, moito leite que sale de Galicia, Pascual, Reni Picó, etc., que non se transforma, nin se vende, nin se produce en Galicia. Se produce, pero non se transforma, nin se vende en Galicia. Por todo eso, non todo o leite é 100% galego, ou non vai ser 100% galego. Por outra parte, se o que se persigue realmente é apoiar os gandeiros, e apoiar os gandeiros lucenses, o que hai que facer é que marcar a orixe da leite galega, cousa que a ministra do Goberno Central rexeitou no último Consello de Ministros da Unión Europea, ao absterse do establecimento da obrigatoriedade de identificar o orixe do leite nos envases. Entendemos que a marca galega 100% impulsa o beneficio económico da industria de distribución, non o dos gandeiros, pois son estas, ao final, que marcan o prezo. Pensamos que o problema non é o reparto do leite, é dicir, non sirve regalar leite nin vendelo. O problema, e unha das cousas que se debe poñer en valor, é o valor do produto galego 100%, que é a nosa leite. Por outro lado, non creemos que sea competencia da Deputación a mellora de calidade do leite, máximo cando no segundo párrafo da moción reconocen vostedes que nas explotacións galegas produces un leite de excelente calidade. Creo que a calidade do leite galego en orixe é o suficientemente bo.
E todo isto de invitar e de regalar e de poñer, non sei se é postar un valor o leite, se é mellorar, regalar máis o leite, porque dá má sensación de que o que estamos a ver nesta Diputación é que a Xunta invita e a Diputación paga. É unha frase que xa corre bastante por aí. Polo que entendemos, e nos parece que deberemos incluso enmendar, e xa digo que apoiaremos a moción de todas formas, entendemos que a campaña non ten que ser solo a nivel galego. Eu creo que a campaña de Galega 100% ten que ser a nivel nacional. Supoño que en Galicia o leite que se consuma na maioría ou é de entender que sexa galego. Segundo, que sea obligatoria a identificación de orixe do leite, tanto nos BRICS como nos produtos lácteos. Orixe galego do leite. Terceiro, apostar pola posta en valor do leite galego, non do reparto nin do regalo. Máis regalado que está, eu creo que é imposible. E cuarto, que Xunta e o Goberno Central, porque aquí só parece que nesta moción se pide que a Diputación interveña, que Xunta e o Goberno Central negocien un precio mínimo non voluntario, como non foi no acordo acordado en Madrid, un precio mínimo do leite que sea rendible para o produtor. Pois eu creo que vostedes non deron aínda que o verdadeiro problema do sector, o verdadeiro problema do sector é o precio do leite. E é do que non se fala prácticamente. Deixarse de axudas, como as que se están a poñer en marcha, que non deixan de ser unhas axudas electoralistas, tema dos 300 euros por vaca nos que cobren a máis de 24 céntimos, a menos de 24 céntimos, e nos 110 euros por vaca os que cobren a máis de 24 céntimos. Non deixa de ser unha medida electoralista e non deixa de ser pan pa hoxe e fame pa mañá. Eu creo que o gandeiro que realmente necesita e o que debemos apoiar é un precio estable durante varios anos. Eu creo que é por onde ten que ir o tema da axuda da Diputación e de todas as administracións. Nada máis. Segundo turno, 3 minutos. Ben, neste caso, gustaríame agradecer o voto favorable tanto do BNG e, ao mesmo tempo, agradecer o comentario do señor Xosé Ferreiro no que ven a recoñecer que, afortunadamente, froito da intercesión tanto do Goberno da Xunta como do Goberno do Ministerio de Agricultura e o acordo que se chegou de estabilidade e sustabilidade da cadea de valor do sector de vacún de leite, un acordo de máximos legais e sin precedentes este a dar os seus froitos e gandeiros estén a cobrar algo máis o leite. Agradecer tamén ao Partido Socialista que tiveran en conta os asubíos e os reproches que lles deron a vostedes nas manifestacións detrás da pancarta para que cambien o chip e empecen a deixar de facer política con este sector e a apoiar medidas que realmente van a redundar en un maior precio e un maior beneficio para os nosos gandeiros. Decir que, afortunadamente, dende a Unión Europea, así como criticábamos, sí se están a recibir axudas para o noso sector gandeiro. Desde logo, vamos a contar con 300 millóns de euros máis este ano que van a repartir e van a recibir os nosos gandeiros e que vai a ver como puntualmente, sí, e medidas a corto plazo van a recibir esa inxección de diñeiro. Decir que non vamos a aceptar esa emenda porque, lóxicamente, se ven vostedes o título da moción que presentamos, non ten nada que ver co que plantexan vostedes e que xa foi debatido e foi recollido na moción aprobada no anterior pleno. Lóxicamente, non se trata de facer política, sino de apoiar unha campaña de promoción que sí vai a redundar un beneficio. E se equivoca vostede, señor Dario Campos, e vexo que descoñece un pouco o que representa a campaña Galega 100%. Así lle dixen, Galega 100% é o único selo que garante que ese leite é recollido e é producido en explotacións galegas, lóxicamente, e non todas as marcas cumplen con ese requisito e van a levar o selo 100% galega. Lóxicamente, hai leite que producen os nosos gandeiros e que se vai a envasar con outras marcas ou se vai a distribuir fora de Galicia. Pero, lóxicamente, todas as marcas que leven o selo galego 100% si é producido con leite 100% galega e si hai unha garantía desa trazabilidade e, lóxicamente, que ese leite saiu desa explotación e vai chegar á casa do consumidor é exclusivamente leite de procedencia 100% galega. E
as cousas vémolas ben distintas, ben sexa dun lado da bancada a outra. Ven vostedes o traballo ou a intención de colaborar da Diputación Provincial coa Xunta de Galicia nesta campaña 100% galega, vostedes veno como unha actuación política. Nos vémolo con a intención de poñer fondos ao servicio do sector gandeiro e dos gandeiros para que redunden un maior beneficio e un maior consumo de leite. Parécenos moito máis lóxico aportar esa pequena cantidade de fondos dentro das nosas competencias que vayan a redundar nese beneficio que aportar, por exemplo, 1,5 millón de euros todos os anos para a Granxa Galloso Castro, no que o único que beneficio que sacábamos eran menos de 150.000 euros pola venta de leite. Pois parecenos moito máis perda de tempo e de diñeiro e de esforzo económico esta da Diputación destinar esos fondos a iso que a apoiar a campaña galega 100%. Segundo turno, 3 minutos. Bueno, só algunhas cuestións así puntuais, non? Desde logo, o mercado galego non vai solucionar para nada o problema, pero para nada. Eu quero lembrar que no Estado español sigues importando 30% do leite que vende Europa. Eso creo que é algo fundamental que se esquece continuamente, non? Ese sería, en todo caso, o mercado sobre que habría que actuar. Eu sigo pensando, e sei que pode resultar un pouco duro, pero eu estou completamente convencido que o da etiqueta 100% galego que non se vai respetar e que se vai meter leite francés con toda a seguridade. Pero que sabemos como funcionan as fábricas. É que é algo que estou seguro que ustedes tamén o saben. Todos e cada un de ustedes que coñecen algo do sector lácteo saben perfectamente como son as fábricas. Ou é que non sabemos que antes de vir as inspeccións pechan as esclusas para que non se pille a contaminación? Iso é o que levan facendo durante anos e se permite que se faga. As administracións sabrán por qué, pero é algo que ocorre. E, desde logo, coa etiqueta 100% galega vai pasar porque tratamos, insisto, con piratas, auténticos piratas empresariais, contra auténticas empresas de piratería empresarial. Os avances, señor Ulla, aí vamos discrepar, non se produciron polos acordos de Madrid. Os avances producíronse porque os implicados, distribuidoras e fábricas, se asustaron. É dicir, as movilizacións foron tan grandes que realmente colleron medo. Colleron medo e por eso cederon. Non polo acordo de Madrid, que eu sinceramente creo que vai se quedar en papel mollado porque non vai haber nin siquiera que no controle. O problema é, teño entendido que van retomar as movilizacións os produtores, porque senón eso, dentro de uns meses, sobre todo de que pasaran as eleccións, iba a quedar todo en nada e volver outra vez á situación inicial. Eu espero que no mes de outubro se concrete e tomen as movilizacións e consigan seguir avanzando nesa línea. Pero van a facer pola movilización, non desde logo polos acordos que se asinaron en Madrid. En canto ás axudas, aquí ya é un tema de filosofía. Aquí o que se trata é de transformar o sector. É que con axudas non se vai solucionar nada. Vaise salir a hora do apuro. É posible. Hasta é posible que por esas axudas poida haber algunha explotación que non peche agora. Pero o problema de fondo non se vai solucionar. É un problema estructural. É un problema político. É un problema que hai que solucionar na Xunta, en Madrid e en Bruselas. E non hai a vontade político de poñer firme que haxa que poñer e solucionalo. Non hai esa vontade. Porque non se quere enfrentarse ás fábricas de leite nin aos distribuidores. Porque se lles ten medo ou hai intereses polo medio polo que non se quere facer. Poderase vender o que se queira, porque estamos ante unhas eleccións. Pero non hai vontade política de facelo, e hai que recoñecelo. Todos son parches, todos son subvencións, todos amañan con subvencións, sobre todo se antes dunhas eleccións. Pero o problema de fondo sigue aí, podrá aplazarse unhas semanas, unhos meses, pero dentro de moi poquinho tempo vamos a estar exactamente igual co mesmo problema. Non estou nada de acordo con que non acepten a engádega, pero, bueno, eu así, polo ben da imaxe da institución, seguiremos mantendo o voto favorable á moción, porque, en todo caso, que as pegas que llevemos, pero si pode axudar en algo á solución do problema. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Partido Socialista, 3 minutos. Nada, coincido co que dice aquí Ferreiro. O problema, eu creo que hai xente que non se enterou cal é o problema do sector lácteo, eso está claro. O problema do sector lácteo, a parte do precio e da estructura, do tema estructural que falaba Ferreiro, é que a voluntade política de arreglar o tema é cero. O acordo de Madrid non vai valer para nada,
Eu digo que estive falando estes días con gandeiros que están a volver ás mobilizacións rapidamente, e máis dixeronme que cando recolleran o millo que volvían a estar na... Eu creo que o problema non se solucionou. É un parche, como son un parche as medidas estas dos 300 millóns, que, bueno, poden representar hasta 10.000 euros por explotación, según comentaban. É certo que nos abuchearon, pero estábamos ali, outros non estaban ali. Gostaríame saber que colaboración fixo a Diputación nestes momentos que a Xunta de Galicia, porque aquí pon no primeiro punto de acordo que a Diputación Provincial de Lugo siga a colaborar coa Consellería do Medio Rural e do Mar. Non sei que tipo de colaboración fixo hasta agora. Que a Diputación de Lugo continue a promover accións, pois tampouco sei ahora mesmo que tipo de accións promoveu a Diputación de Lugo. Gostaríame que me explicara. Último turno, 1 minuto. Ben, xa lle dixen a vostede na campaña que se iniciou coa Asociación Provincial de Hosteleiros e coa adhesión a esa campaña de 100% galega. E, por alusións, decirlle que se vostede falou cos gandeiros, eu tamén falo cos gandeiros a miúdo. E o que, desde logo, se me decían os gandeiros, o que non serviu para nada foi ter que tirar milleiros de litros de leite, que aínda así o que fixo foi empeorar a situación económica coa que estaban atravesando naquel momento. E que realmente esas medidas de protesta non foron secundadas maioritariamente. É dicir, que sí, se houve un acordo en Madrid, un acordo que podemos decir sin precedentes, porque por primeira vez sentou a distribución, a transformación, as cooperativas agrarias e os produtores. E ese acordo sí está dando os seus froitos. E, ao fin e ao cabo, é un pouco máis avanzado, vai moito máis alá do acordo que sí firmaron os outros dous sindicatos agrarios que nesta ocasión non quixeron asinar e que asinaron no 2009 e que naquele momento non plantexaba nin siquiera a obrigatoriedade dos contratos, sino que o único que plantexaba eran contratos homologados. E o que non van pretender vostedes é que o goberno do Estado, o goberno que ten competencias en isto, puidera fixar un precio que o que pretendían, non? E que siguen pretendendo en moitos casos, que puidera acontecernos, e non quero recordarlles o famoso tax list do naval, que as consecuencias que tuvo para o naval e as consecuencias que podría ter o sector gandeiro a intención de tratar de fixar un precio totalmente prohibido pola Comisión Nacional do Mercado da Competencia e nun dereito da Unión Europea dos máis importantes. Moi ben, pois procedemos entón á votación. Votos a favor da moción provincial popular para a promoción do leite galego na nosa provincia. Votos en contra, non hai, abstencións tampouco. Permítenme que, antes de pasar ao seguinte punto, agradezca esa unanimidade desta corporación en dous asuntos que me parecen moi trascendentes, non? A nosa cultura e o noso sector primario, especialmente os nosos gandeiros que se dedican á produción de leite. Reitero o agradecemento ás dúas forzas políticas por ese apoio á nosa iniciativa. Pasamos entón ao punto número 10, moción do Grupo Provincial Socialista exixindo manter o proxecto inicial para trasladar o Servicio Provincial de Recadación ao Fogar de Santa María e instando a Xunta de Galicia ao mantemento da Cámara Oficial de Comercio, Industria, Servicios e Navegación de Lugo. Primer turno de intervencións, ten a palabra o voceiro do Partido Socialista ou a persoa que vai a levar a moción. Moitas gracias, presidenta. Ben, o pasado día 14 de setembro, o Goberno en minoría do Partido Popular nesta institución anunciaba en diferentes medios de comunicación que a Diputación de Lugo estaba negociando en solitario a compra do edificio da Cámara de Comercio para reubicar o Servizo Provincial de Recaudación. O certo é que esa operación implicaría, tal e como se veía reflexado nos medios de comunicación, un custo de 2,4 millóns de euros, que non sería preciso de retomar o proxecto definido polo anterior equipo de goberno e que permitía a reubicación do Servicio de Recaudación no segundo andar do pabellón número 1 do Fogar de Santa María, o que todos coñecemos como Inludes. Esa actuación representaría un importante aforro de custos porque se instalaría en edificios de titularidade provincial, ben é certo que cedidos polo Concello de Lugo, e facilitaría con moito a prestación destes servizos lucenses porque se atopa nun lugar céntrico da cidade e no que a Diputación de Lugo xa presta outro tipo de servizos á poboación.
Por outra banda, tamén me gustaría destacar a trayectoria histórica da Cámara Oficial de Comercio, Industria e Navegación da provincia de Lugo, que foi constituída no ano 1893 por un grupo de empresarios e comerciantes lucenses e, dende esa data, ven prestando apoio e asesoramento ao conxunto de empresas e comercios da provincia, tanto para a creación de novas empresas, para o emprendemento, polo tanto, como para a mellora da competitividade das existentes, tamén prestando axuda ao comercio exterior, á formación, ao emprego, á arbitraxe e á mediación. Este organismo, a coñecida Cámara de Comercio, realiza tamén tarefas de coordinación entre os seus representados e as distintas administracións, é dicir, entre os concellos, as deputacións, a administración estatal e incluso con organismos internacionais cando así é preciso. A situación xurídica da Cámara de Comercio, non en especial da de Lugo, sino de todas as cámaras de comercio, é complexa. É complexa porque está a medio camiño entre unha administración e unha asociación empresarial. Por definición, é unha corporación de dereito público para promover o interese xeral. Nese sentido, tamén dicir que a situación económica da Cámara de Comercio de Lugo é cando menos complexa e delicada, dado que foi adquirindo unha importante débeda durante os últimos anos, chegando a acadar esta débeda unha cifra de 5,3 millóns de euros. Hoxe, esta institución carece de liquidez e tamén de patrimonio, porque os dous edificios que posuía foron alleados, un por execución de débeda e o outro mediante un procedemento de poxa. Por outra banda, hai que dicir que a propia Xunta de Galicia está barallando, como tamén se viu nos medios de comunicación, varias posibilidades, ninguna delas beneficiosa para os intereses do empresariado lucense. A Xunta de Galicia ten a pretensión de anexionala á Cámara da Coruña ou a de Santiago, ou ben que se fusione coa de Ourense. Posibilidades estas que rexeita de modo categórico a Confederación de Empresarios de Lugo, que xa manifestou, ademais, a súa disposición para facerse cargo dunha entidade cameral axeitadamente dimensionada para a provincia de Lugo e que proporcione os servicios que o seu empresariado precisa, fundamentalmente aqueles relacionados coa internacionalización que precisan a día de hoxe as empresas lucenses. Compre tamén recordar, ademais, que a desaparición da Cámara de Comercio de Lugo incumpriría a Lei 4/2014 de 1 de abril, básica das cámaras oficiais de comercio, industria, servizos e navegación. Por isto que lles acabo de relatar e ante o injustificable anuncio realizado polo Goberno do Partido Popular na Diputación de Lugo, dende o Grupo Provincial de Socialista queremos someter a pleno a adopción de dous acordos. Por unha parte, que se manteña o proxecto definido polo anterior equipo de goberno para reubicar o Servicio Provincial de Recadación no segundo andar do pabillón número 1 do Fogar de Santa María e, por outro lado, o acordo para instar a Xunta de Galicia a que dote da solvencia económica suficiente á Cámara Oficial de Comercio, Industria, Servicios e Navegación da provincia de Lugo para que poda poñerse en perfecto funcionamento con todas as garantías legais ao servicio das empresas da provincia de Lugo. Moitas grazas. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, primeiro turno, 6 minutos. Ben, despois de escoitar aquel día, de ver nun medio de comunicación o anuncio, entre aspas, porque despois comprobamos que non era un anuncio que saliese oficialmente daqui, do Goberno da Diputación, de que se ofrecían 2,4 millóns de euros polo edificio da Cámara de Comercio, nós, pois, ese mesmo día, ao ver eso no medio de comunicación, pois, fixemos unha nota de prensa aos deputados do BNG posicionándonos en contra dese desembolso económico para a Diputación de 2,4 millóns de euros. Pero o que nos chocou desde aquela en todo este proceso é que, como se aquilo fora un efecto globo sonda lanzado por alguén desde algún lado. A medida que vamos vendo como se desenvolven os acontecimentos, pois podía ser un globo sonda. O Servicio de Recaudación nada ten que ver coa Cámara de Comercio. Non sei cal é o neso
que se pretende buscar coa Cámara de Comercio. E non estou acusando ao Partido Popular, que quede claro, nin ao Grupo Provincial do Partido Popular. É simplemente unha reflexión en alto. Desde logo que a proposta que fai aquí o Partido Socialista de manter o proxecto definido polo anterior equipo de goberno de reubicar o Servicio Provincial de Recaudación no segundo andar do pabellón número 1 do Fogar de Santa María, se técnicamente posible, bueno, pois tendo medios propios a Deputación, tendo medios propios, tendo recursos propios, tendo edificios propios, é o que falábamos xa noutros puntos, pois debemos economizar ao máximo e non meternos en máis gastos. E esta Deputación, pois desde logo que ten edificios, habría que buscar o idóneo e este é un deles. Por iso, nese sentido, nos anunciamos o voto favorable a esta iniciativa, pero xa digo, deixando aí esa reflexión que fixen ao iniciar a intervención. Moi ben. Primer turno, 6 minutos, voceiro. Señora presidenta, señoras e señores diputados, bos días a todos. Eu creo que este é un tema importante e hoxe, nesta sesión plenaria, vamos a dar a coñecer a todos os lucenses a realidade do proxecto que vostedes, os señores do PSOE, teñen para adecuar a planta alta do Fogar Provincial de Santa María co fin de albergar na súa sala dereita o servicio de recaudación. E vámoslo facer baseándonos nos informes feitos polo Servicio de Urbanismo e Coordinación do Ente Provincial. Estes informes demostran o seguinte. Primeiro, por un lado, a falta de rigor e de seriedade na xestión dos socialistas ao fronte da Diputación. Estamos ante un proxecto incompleto, sen a dotación orzamentaria suficiente, e parece, semella, que o único que lles preocupaba era ter unha nova para vender nos medios, pero non resolver a situación na que se atopan os traballadores de servicio de recaudación e dos que se esqueceron durante os seus 8 anos de goberno. É necesario lembrar que existe un informe provincial de Traballo e de Seguridade Social que avala as inadecuadas condicións nas que están a prestar os seus servicios estes traballadores. Por outra banda, se a irresponsabilidade durante o goberno foi patente, agora, na oposición, estamos a vivir a política de tan baixo nivel que están a facer. Propoñen vostedes na súa moción que se dé a continuidade a un proxecto que o propio Concello de Lugo non aceptou. Mire, señor Pilar García Porto, ou se está usted a rir dos lucenses ou descoñecía o que estaba a desenvolver nunha área da que ademais era usted responsable. O edificio Fogar Provincial de Santa María é propiedade do Concello, non é propiedade da Diputación. Foi cedido a esta Diputación e hai que decir que esa cesión vence dentro de 15 anos. É inviable ubicar o servicio de recaudación no Fogar de Santa María sen acometer unhas obras moi importantes, dado, entre outros motivos, a falta de espazo. En setembro de 2014, redactouse polo Servicio de Arquitectura e Servicio de Urbanismo e Coordinación o proxecto básico de adecuación funcional da planta alta do pabellón número 1 do antigo Fogar de Santa María. O presuposto base, que xa naquele momento lle advertiron que era ínfimo, pero que ustedes lle dixeron que había que facelo con poucos cartos, era un presuposto que tiña de base de licitación 376.120,51 euros. Vostedes redactan este proxecto sabendo o seguinte e segundan os informes que me acompañan e que están á súa disposición. Eu xa sei que os coñece, pero por se acaso están á súa disposición. O uso do proxecto non se adaptaba ao planeamento en vigor no Concello de Lugo. E co orzamento disponible non alcanzaría o grado de intervención necesario para cumprir a normativa técnica do obligado cumprimento. Non cumpría a normativa medioambiental, a acústica, a de protección contra incendios e a de evacuación de ocupantes. Non o digo eu, o dicen os informes do Concello de Lugo, do Concello Amigo. É dicir, o presuposto non era suficiente para acometer as obras que requería este edificio, dando cumprimento á normativa vixente. O presuposto do proxecto presentado non incluye obras tales como a intervención na cuberta para asegurar a seguridade contra o risco de incendio ou a intervención nos medios de evacuación, que non estaban incluídos no ámbito estricto da obra, pero que deberían facerse frente para o seu uso. É dicir, eran conscientes, dende o primeiro momento, de inviabilidade do proxecto. Tras remitir o proxecto ao Concello de Lugo o día 15 de novembro de 2014,
fan a liquidación de tasas nas oficinas municipais e, además, fan unha transferencia do importe da licencia ao Concello. Pese que houve un acordo de modificación do planeamento local e pese a ampliar o uso do fogar, que anteriormente era só asistencial, para poder dotalo de uso administrativo, o Concello, o día 15 de abril de 2015, envía á Diputación un informe desfavorable do proxecto. Está aquí a súa disposición ese informe. Din que non xustifica nin o cumprimento da normativa acústica nin da normativa medioambiental. Pídeselle que completen o proxecto e presenten un estudio de seguridade e saúde. Dende a Diputación formulan un informe sobre as cuestións plantexadas polo Concello, sen embargo, volven a recibir por segunda vez o día 8 de maio de 2015, falolle do 8 de maio, é xusto 15 días antes das eleccións municipales, o sea, anteayer. E volven a notificar o Concello amigo, no Concello onde o señor Besteiro, que presidía esta Cámara, era concellal. Bueno, pois aínda con esa simpatía e aínda con ese agarimo, lle volven a emitir un informe desfavorable. Por lo tanto, o proxecto non cumple, e díceno os técnicos do Concello, co Código de Edificación, ni ten licencia urbanística municipal a día de hoxe, ademais que implicaría problemas estruturais serios no edificio. Un goberno amigo, o do propio Orozco, non chegou a poñerse de acordo con Besteiro para a concesión da licencia, xa que o proxecto non cumple ca normativa vixente, non se adapta ao Código das Edificacións. Sorpréndenos agora o cinismo con que vostede, señora Porto, xa que era no goberno socialista responsable deste servicio de recaudación, e ou ben, insisto, está a rirse dos lucenses ao coñecer a inviabilidade deste proxecto, ou ben non sabe nin do que fala. Nin se decataba das xestións que levaba a cabo o anterior goberno socialista e que agora vostede mesma está a poñer en evidencia ao descubrir a forma na que actuaba. En vez de ser políticos de altura, que é o que nos reclama a sociedade, con propostas serias e firmes, posiblemente máis lle interese só facer ruído. Eu creo que, ademais, están actuando como meros altavoces do que lle indica desde algún departamento de comunicación do Partido Socialista. Por tanto, vamos a cuestións reales e tangibles. Reales e tangibles. A día de hoxe, o proxecto do PSOE para o fogar de Santa María non convence o Concello de Lugo. Non cumple a normativa vixente. Ademais de ser unha solución moi cara, os informes que ten a presidencia desta Cámara dicen que dos 300.000 euros que usted plantexou, para facer unha intervención mínima que cumpla ca normativa, habría que leválo en torno aos 750.000 euros. E iso díceno os servicios técnicos desta casa, non o digo eu, e o dicen nun informe. Por tanto, sería unha solución moi cara e moi longa. Teríamos que volver a facer un proxecto. Habría que sometelo á licencia municipal. Habría que contratar esas obras, e como a ustedes, ademais, as obras se lle suelen dilatar moito no tempo, pois dentro do ano e medio, os pobres traballadores de servicio de recaudación que teñen un informe que lle dice que non traballan nas condicións adecuadas seguirán estando onde estuveron durante os mandatos que ustedes levaron adiante. Mire, señora Pilar Porto, estamos ante unha chapuza do anterior equipo de goberno. Estamos ante unha chapuza do señor Besteiro e parece ser que ante unha chapuza súa. E iso é unha realidade que eu entendo que usted agora queira traer aquí, a queira enmendar e que sigamos como sempre. A realidade é que vostedes se esqueceron durante 8 anos dos traballadores do servicio de recaudación, desoindo informes que advertían das inadecuadas condicións nas que estaban a prestar os seus servicios aos traballadores. Falta de mantemento, falta de iluminación, falta de dimensión, local inadecuado, problemas nos sistemas eléctricos, térmicos e de ventilación. E por todo isto, mentre ustedes pagaban un elevado aluguer. Con ese aluguer, cos cartos dese aluguer, durante 8 anos puderon ter buscado outras solucións. Ata agora non lle importaron os funcionarios e demóstrano co proxecto que presentaron, que non convenceu siquera os seus amigos. Vamos co segundo punto que nos plantexaban, que era o da Cámara de Comercio, e instar a Xunta a que cubrir esa débeda. Mire, aclararlle que a Xunta de Galicia nin financiou as cámaras de goberno nunca, en ninguna etapa, tampouco durante o goberno bipartito do que ustedes formaron partes. Lembrarlle que foi o señor Zapatero e o goberno socialista quen eliminou as cuotas das cámaras de comercio, deixándoas sin a principal fonte de ingresos e o borde da quebra, pero ademais sin deixar previsto un xeito novo co que financiarse. Mentras as cámaras de comercio do resto de Galicia reduciron personal e adaptaron soldos ante o novo escenario de ingresos, a de Lugo non o fixo e todos sabemos as consecuencias.
A Xunta de Galicia, conxuntamente coa Comisión Xestora da Cámara de Comercio de Lugo e co Consello de Cámaras de Galicia, están traballando para que durante o mes de outubro, xa está fixadas as datas, conforme coa normativa vixente, as máis de 31.692 empresas da demarcación territorial de Lugo, dadas de alta no imposto de actividades económicas, elixen un goberno novo para esta institución. A Xunta ten en marcha un proxecto xunto coas cámaras de comercio para a elaboración dunha nova lei de cámaras galega, que supurá dar un paso máis cara ao fortalecemento destes organismos a través do autofinanciamento dos mesmos. Por outra banda, o proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que se está a tramitar no Parlamento, a Xunta senta as bases para un novo modelo de cámaras abrindo as vías á bondade empresarial. A Xunta de Galicia sempre estará a través das liñas de axudas apoiando as iniciativas empresariais. Ten que ir rematando. Gracias. O que nunca podrá facer a Xunta de Galicia con cartos públicos de todos os lucenses e de todos os galegos é pagar as débedas das anteriores responsables. Pero eu pregúntolle a vostede, onde estaba a Diputación Provincial durante os 8 anos de goberno? Cando a Cámara de Comercio e Industria o estaba pasando mal, onde estaba o seu goberno para apoiar o comercio e a industria da provincia? Moitas gracias. Moi ben. Segundo turno. 3 minutos, seremos xenerosos tamén, dado que son 2 asuntos importantes para esta institución, para o resto da provincia e outro para a provincia tamén. 3 minutos. Bueno, a verdade é que a ninguén sorprende a súa actitude neste pleno porque acaba de calcar a nota de prensa que vostedes mesmos publicaban na páxina web da Deputación de Lugo nese exercicio de defensa específica e especial tratamento do Servicio de Recadación Provincial do que vostede di que nós tivemos abandonado durante 8 anos, cousa que non é certa, porque nós o Servicio de Recaudación herdámolo tal e como o seu goberno, o goberno do Partido Popular, o deixou nesta Diputación con un contrato de alquiler e no local no que continúan ubicados a día de hoxe ata que cese ese contrato de aluguer. Tamén decía que recopilei algunhas cuestións das que foi nomeando, que os íbamos a ubicar na sala dereita do Fogar de Santa María. Non é así. E no segundo andar, na segunda planta do Fogar de Santa María íntegra. O proxecto era esa segunda planta, ese segundo andar íntegro para o Servicio de Recadación. Non era unha parte do segundo andar do Fogar de Santa María. E vontade por parte do anterior goberno para levar ali o Servicio de Recaudación e dotalos dunhas mellores condicións de traballo, todas, absolutamente todas. Presentouse un proxecto inicial, un proxecto básico. Sí, é certo, presentouse un proxecto básico que probablemente necesite de algunhas modificacións. Seguro que sí, pero teña por seguro que o próximo goberno da Deputación Provincial se vai a encargar de levar o Servicio de Recaudación a un lugar moito mellor do que teñen hoxe en día, tal e como eles veñen reclamando. Decía que os tivemos abandonados, sin información. Non é verdade. Esta delegada, a anterior delegada, do Servicio de Recadación reuniuse en numerosas ocasións cos representantes dos traballadores para explicarlles todas e cada unha das actuacións que estábamos levando a cabo e recoñecendo en todo momento que se estaban dilatando excesivamente no tempo. E falaba vostede dunha data, no mes de maio, período electoral. Se hubiéramos actuado no período electoral, estaríannos acusando de facer electoralismo. Estou plenamente convencida. Ese proxecto, de todos os xeitos, que vostede di que ten un gasto excesivo no caso de non ser suficientes eses 400.000 euros iniciales, que seguramente non o son con todas esas modificacións, e que pode chegar ata os 700.000 euros, é infinitamente menor que 2,4 millóns de euros para pagar deudas do señor Feijóo con esta provincia. Fala vostede de responsabilidade da Deputación Provincial. Pídenos vostede que sexamos responsables e pregunta onde estábamos nos 4 anos anteriores. Onde estiveron vostedes estes 3 meses, señor deputado? Onde estiveron? Onde estiveron estes 3 meses que o único que fixeron foi pagarlle rondas ao señor Feijóo na provincia de Lugo? O único que fixeron foi asistir a pagar rondas do señor Feijóo das deudas que tiña con esta provincia. E un claro exemplo é isto. Isto non é un compromiso serio cos traballadores, este outro brindis o sol, como moitos que vostedes teñen feito. Responsable sería continuar, como comprometeu en máis dunha ocasión a presidenta actual desta institución, continuar cos proxectos do goberno anterior e non dilatalos durante o tempo que a vostedes lles toca gobernar esta institución. Nada máis, moitas grazas.
Segundo turno para o Bloque Nacionalista Galego, 3 minutos. Como decía aquel escritor, eu vin aquí a falar do meu libro, non? Nós tamén viñamos a falar do noso libro. O problema é o servizo de recaudación. O problema é onde se van a instalar esas oficinas para que sexan máis cómodas para os propios traballadores e traballadoras, para que desenvolvan o seu traballo pois con total garantía de salubridade, non? Ese é o problema. Hai unha proposta aquí que dice manter o proxecto definido polo anterior equipo de goberno de reubicar o Servicio Provincial de Recaudación no segundo andar do pabillón número 1 do Fogar de Santa María. Xa estuvemos oindo, pois, por un lado, a unha das persoas que tuvo a responsabilidade aclaroulle moitas cousas ao portavoz do Partido Popular. Eu creo que a idea de manter o proxecto con todas as correccións, eu non o coñezo exactamente, con todas as correccións que sexan necesarias, que é por onde se debe tirar. Dixen na primeira intervención o de que alguén lanzou un globo sonda na Cámara de Comercio. Alguén meteu aquí no medio a Cámara de Comercio. Non sei, por arte da maxia, aparece a Cámara de Comercio aquí xa desde o día 14 de setembro, que non ten nada que ver co servizo de recaudación. Vamos a ser un pouco serios todas e todas. O compromiso ten que ser solucionar ese problema e se se pode, pois aforrar, pois se están pagando 2.600 euros por un local na Rúa Tui e esta institución ten edificios de sobra, pois, desde logo que está claro que temos que dispoñer de todos os recursos e non meternos en camisas de 11 varas e en operacións raras ou nada claras, como xa dixemos os deputados do Bloque naquela nota de prensa que sacamos aquel día cando saliu esa noticia que parecía ser que non salía de ningún lado, pero desde logo que os periodistas non inventan as cousas. Eso tamén o teño claro. De algún lado saliu e aquí está unha das consecuencias. Estáse desvirtuando un pouco o obxecto final, que é pois garantir pois un espacio para desenvolver o traballo para esos traballadores e traballadoras e para atender pois ben ao público nese servicio de recaudación que precisamente hoxe tanto se falou dele. 3 minutos. Gracias, señora presidenta. Señora portavoz do PSOE, nos di que fixeron ustedes nestes 3 meses. Hai que ter cara. O sea, non é capaz de dicirme usted o que fixo en 8 anos. Claro, usted empezou este debate dicindo, cando se falaba aquí do tema do servicio de recaudación, que os proxectos que había que maduralos, que os proxectos non había que precipitarse. Vaise facer bella e van seguir o servicio no mesmo sitio. Mire, os proxectos hai que collelos con ganas, como fixe este goberno en 3 meses. Este goberno en 3 meses reuniuse cos traballadores, puxo encima da mesa solucións. Hoxe a presidenta nos convocaba os portavoces a primeira hora da mañá e nos poñía unha solución máis encima da mesa. Mire, o que non se pode facer ahora mesmo é iniciar un proxecto, volver a facer o proxecto, volver tal, porque, mire, vou dicir unha cousa. Usted me dice que fixemos en 3 meses. Parece ser que ahora mesmo ustedes queren plantexar unha alternativa a este goberno. Bueno, vámoslo a ver. En cuyo caso estaremos moi atentos. E cando usted celebre 90 días de goberno, cando usted celebre 3 meses de goberno, se o chega a celebrar, voltaremos a preguntar como está a situación dos traballadores. E vou dicir unha cousa. Aseguro que vai estar igual, como usted se toma todo con calma e lentitude, bueno, menos o de vivir. Son 2 días e nos vamos a poner. Os traballadores non teñen tempo a iso. Mire, vou dicir unha cousa. Usted manexa un dato que non é certo. Dice que o goberno ofreceu 2.400.000 euros á Cámara. Mire, este goberno, a súa presidenta, nin ningún membro del sacou eso. É certo que a prensa pudo reflexalo. En cuyo caso, esa é unha cantidade que poden pedir os traballadores, pero desde logo que nunca jamás este goberno plantexou nin puxo de diante. Mire, eu vou dicir unha cousa. A este goberno preocúpanos moi moito os traballadores de servicio de recaudación. Sabemos que o seu proxecto é inviable. Sabemos que o seu proxecto, claro, a base de cartos e tempo, toda na vida se pode facer. Pero, aínda así, estamos dispostos, así nos permite votar a súa moción, que son 2 puntos. O primeiro punto, o que se refiere ao Fogar de Santa María, estamos dispostos a abstenernos para que logo non veña dicindo usted que fomos impedimento para iso. Estamos dispostos a abstenernos porque o que nos preocupan son os traballadores. O que nos preocupa é que esa xente encontre un sitio digno de traballar e, ademais, cumplir cun mandato que nos deron unha fiscalización que se lle fixo a usted dese local.
En canto ao segundo punto, enténdame unha cousa, é dicir, a Xunta de Galicia está traballando, e nós estes días falábamos co conselleiro e ayer por a noite co secretario xeral. Non vai haber unha Cámara de Lugo anexionada a Ourense ni nada. É dicir, os compromisos son claros da Xunta de Galicia e eu, permítame que en 2 segundos lle diga que a Xunta, e isto é unha nota que nos pasa, en todo momento está a contar coa vontade imprescindible do compromiso do empresariado lugués e que transmitiu en varias ocasións. Lugo vai seguir tendo a súa propia Cámara en representatividade do empresario lugués e con sede física en Lugo. Por lo tanto, insisto, se usted nos permite votar na súa moción o primeiro punto en aras a que usted poda levar adiante o seu proxecto e en aras a favorecer que os traballadores teñan un local donde ir, o noso voto a esa parte será favorable. Gracias. Despois, Último minuto. Despois das súas palabras, a todos nos queda claro que logo, efectivamente, a Xunta de Galicia responsabilidade nas cámaras de comercio ten. Dito isto, a vostedes parece que os estén utilizando na provincia de Lugo moitas veces para ser, cando menos, o interlocutor ou o mediador en moitos asuntos, insisto, do señor Feijóo. E vostede dicíame que nós non nos comprometíamos, non traballáramos para eses traballadores do Servicio de Recaudación. E vou insistir en que estiveron informados en todo momento, recoñecendo os erros e os retrasos posibles a través dos representantes dos traballadores. Dito isto, o Goberno provincial anterior tiña presentado ese proxecto inicial, tiña a autoliquidación de tasas feitas e tiña a ampliación de usos para ese local no fogar de Santa María concedida. Estos eran 3 pasos imprescindibles para desenvolver o proxecto. A partir de aí, andaremos e veremos, como en todo nesta vida. Vamos a facer, repito, as cousas ben e vámolas a facer progresivamente. Nada se pode cambiar en pouco tempo. Por iso tamén quería insistir na súa forma de actuar, e a súa forma de actuar ao fronte desta institución durante os meses que levan gobernando foi a mesma actitude que tiveron estando na oposición, defender os intereses do señor Feijóo ao fronte da Xunta de Galicia. Por iso eu botaba en falta responsabilidade ao fronte desta institución, porque eu non vin que vostedes se preocuparan por reclamarlle ao señor Feijóo os cartos que adeuda aos lucenses para servicios sociais, tal e como si fixo con outras provincias e con outras diputacións que vostedes, o Partido Popular, gobernaban naquel momento. Nunca lle reclamaron a Feijóo as plazas para residencias e centros de día públicos, para a rede de residencias que esta Diputación tiña en marcha, e remato xa dicindo que tampouco se acordaron dos compromisos coa hemodinámica e con outras cuestións importantes para a veciñanza desta provincia. Por iso eu lle preguntaba onde estaban. Dito isto, a moción nos votámola conxunta. Unha cousa leva a outra. Se o local de recaudación se mantén e se insta a Xunta de Galicia, a Diputación de Lugo non se vai a ver nesa obriga de gastar 2,4 millóns de euros no edificio da Cámara de Comercio. Pois, rematado sobradamente o seu último minuto, vamos a proceder á votación da moción do Grupo Provincial Socialista exixindo manter o proxecto inicial para trasladar o Servicio Provincial de Recadación ao fogar de Santa María e instando a Xunta de Galicia o mantemento da Cámara Oficial de Comercio, Industria, Servicios e Navegación de Lugo. É evidente, empregando as propias palabras da deputada que defendeu esta iniciativa, que manter o proxecto inicial é imposible, toda vez que non conta cos informes favorables, incluso con 2 informes desfavorables do Concello de Lugo, que presume de facer os deberes, pero os feitos son tan tercos como que os traballadores siguen onde están despois de 8 anos e cunha proposta que conta con 2 informes desfavorables. Iso creo que é unha xustificación suficiente para non perpetuarnos nunha ilegalidade, pero quedou tamén moi evidente que o servicio era absolutamente secundario nesta iniciativa e había moitísimo máis interés en criticar a outras administracións en donde non se goberna e non explicar como iba a corrixir esas deficiencias. Non necesitamos 300, necesitamos máis do doble, pero iso é unha cuestión insignificante. O proxecto era básico, hai que corrixir moitas cousas, non temos as licencias, pero iso é un tema insignificante. Tiven 8 anos para trasladalos, pero agora temos que ir despacio, non podemos facelo con prisa, tamén é un tema insignificante, e aínda así queremos manter o mesmo proxecto. A realidade é a que é
os traballadores seguen no mismo departamento. Iso sí, non nunha institución, non nun local desta institución, polo que se paga un alquiler importante e elevado. Procedemos, entón, á votación. Votos a favor de exixir o mantemento do proxecto inicial para instalar o servizo de recaudación no fogar de Santa María, instando a Xunta ao mantemento da Cámara Oficial de Comercio. Votos en contra. Pasamos entón ao seguinte punto, moción do Grupo Provincial Socialista instando a Consellería de Sanidade da Xunta a garantir con carácter inmediato servizos sanitarios indispensables na provincia de Lugo. Primer turno, 6 minutos. Ben, unha vez máis estamos ante outra discriminación que leva a cabo a Xunta de Galicia coa súa Consellería de Sanidade e o seu presidente á frente que a provincia de Lugo, non? E leva nunha das facetas máis importantes que creemos que se non se pode obviar nunha crisis. A saúde é o primeiro. A non instalación da hemodinámica 24 horas, da medicina nuclear, da radioterapia, o peche de 136 camas en medicina interna, cirurxía, xeriatría e uroloxía, que en principio iba a ser desde de 1 de xuño ao 15 de setembro, agora parece que se prolonga un mes máis. Agora aparece a nova discriminación da que falaba, que é a máis grave con diferencia. É o peche da unidade de uroloxía. Desaparece como tal unidade. Se ben non desaparece o servicio, ou ao parecer non desaparece o servicio, sí que pasa a unidade de traumatoloxía. Eu realmente, entendendo un pouco de medicina, como a maior parte da xente, non sei que ten que ver unha cousa con outra, pero sí que vai levar a un agravamento e molestias para todos os pacientes e profesionais. Nos parece increíble que con estas discriminacións que mencionei, o PP lucense non defenda os intereses dos veciños e veciñas da provincia. E se plegue o que o seu xefe de partido en Santiago lles diga e obedecen así tan, non sei civilmente, pero tan rapidamente. Isto provoca un aumento da derivación de todos os doentes desas áreas á sanidade privada. O mellor é o que se busca. E, polo tanto, un detrimento na calidade da sanidade pública. Tanto en calidad como en cantidad, porque repercute na disminución de medios, obviamente, de personal, co que isto leva consigo. Sigo dicindo que non fai falta ser un gran experto en sanidade nin en medicina para darse conta da pouca relación que ten uroloxía con traumatoloxía. Polo tanto, pedimos os seguintes acordos. Instar a Consellería de Sanidade e ao Presidente da Xunta de Galicia a restitución do servicio de uroloxía no ULA e a reapertura inmediata das camas pechadas no verán. Segundo, instar a Presidenta da Deputación de Lugo a reiterar o acordo plenario do 31 de marzo de 2015 para financiar a posta en marcha de hemodinámica 24 horas, garantindo deste xeito a prestación sanitaria ininterrompida na provincia de Lugo, ante o pasotismo da Xunta de Galicia. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, ten vostede 6 minutos. Ben, eu xa adianto que non é a miña intención faltarlle ao respeto a ninguén e moito menos a ninguén dos presentes, pero é que a min, cando se fala deste tema, lóxicamente hai que falar do que son os recortes nos servicios básicos que estuveron a impoñer nos últimos anos e eu teño que recoñecer que a min prodúceme repugnancia. Prodúceme repugnancia dada a natureza dos recortes que se fan, en que se fan os recortes e, sobre todo, o motivo polo que se fan é para que se destinan os cartos que se aforran con eses recortes. Non podo evitalo. É que me sinto auténtico asco. É a palabra que me sale. Aquí levamos uns cuantos anos donde vemos que se recorta dun xeito salvaxe, é o cualificativo que hai que utilizar,
nos 3 servicios que configuran o que é un Estado que eu considero que deberá ser moderno, que é a educación, os servicios sociais e o que se fala neste caso que é a sanidade. Encima, intenta transmitirse á sociedade que os recortes é algo inevitable, non? Que é algo que nace por xeración espontánea, cando a realidade é que os recortes, cando se decide aumentar en 5 alumnos as clases da enseñanza obrigatoria, cando se decide recortar 8.000 profesores, cando se decide eliminar o servicio de uroloxía, cando se decide non dotar o Hospital de Lugo dos servicios básicos, son decisións políticas tomadas por políticos que levantan a man nun Parlamento para aprobar esa norma política. Non é algo que cae por xeración espontánea que aparece aí por arte de maxia. Non, son decisións de persoas concretas que deciden facer eso, que é recortar diñeiro de servicios básicos ata de agora co único obxectivo de garantir que os accionistas da gran banca e das grandes corporacións poidan cobrar os seus dividendos a final de ano. Por certo, que ni siquiera son desviados ese diñeiro que se aforra con eses recortes aos pequenos empresarios, aos produtores de leite ou incluso a mediana empresa que é a que aguanta dos países nas épocas de crisis. Non, só van a gran banca, as grandes corporacións e que os accionistas, que, por certo, son os que sosteñen, neste caso, o Partido Popular, cobren os seus dividendos a final de ano. Por iso que me produce certo repugnancia. Pero é que na saúde, ainda máis. É que temos que darnos conta que cando se decide non poñer un médico nun concello, non ter o servicio de uroloxía e obrigar a certos pacientes a desplazarse uns 600 kilómetros para ter ese servizo, ou cando unha lista de espera se retrasa, a unha persoa se retrasa por unha lista de espera un mes, hai xente que non o vai contar. É inevitable. Se unha persoa tarda un mes máis en ir ao médico, pode costarlle a vida. De feito, costoulle a vida, estou seguro, a moita xente. Co cal, no fondo, non deixa de ser cambiar vidas para que uns cuantos que xa son millonarios os señan un poquinho máis. Pero ainda así, os recortes non é unha cuestión de que un gobernante, o señor Feijóo, o señor Rajoy, un día se levante pola mañá e diga hoxe vou ser moi malo e vou recortar. Non, deso nada. Responde perfectamente a unhos criterios ou unha intencionalidade política de facelo e sabe moi ben por que o fai. Primeiro é unha cuestión ideolóxica. A cuestión ideolóxica, lóxicamente, por quen financia e quen mantén o Partido Popular neste caso, que é que a xente con cartos, os multimillonarios, os millonarios, paguen cada vez menos impostos directos. Impostos directos que son sustituídos polos impostos indirectos que pagamos todos independentemente do que cobremos a fin de mes. Claro, logo despois poden dicir, bueno, vamos a implantar os copagos. Total, o que aforren os impostos chegalles de sobro a esa xente para pagar o que seña necesario cos servicios básicos. E deixar o que é, neste caso, a sanidade ou a educación como algo marxinal para que teñan aqueles que están máis desprotegidos, tal cual o sistema americano. Pero tamén hai un interés económico nesas decisións, porque todo ese tipo de servizos que van a pagar ou copagar os usuarios vai haber empresas privadas que en moitos casos o van suministrar e se van a forrar, é a expresión que hai que usar para que seña contundente con ese tipo de servizos. Logo extrañámonos cando na alta política estatal, non vou a falar, lóxicamente, neste caso da provincial, circulan sobras de empresas, se reparten historias, etc. Claro, é que no fondo, no trasfondo da historia, está a privatización, en moitos casos, deste tipo de servicios e os rendementos económicos que certas entidades sacan con eles. E aparte deso, neste caso, no caso da sanidade, está tamén a propia filosofía que ten o Goberno da Xunta. A min confesábame, e sinto non poder usar nomes porque é unha reacción persoal miña, que non é política, un técnico da Consellería, falando do servizo no Hospital de Lugo, dicíame algo que incluso eu dicía, pero ti daste conta da barbaridade que me estás a dicir. É dicir, mantiña que unha persoa, cando decide a súa vivenda, ten que ser consecuente con esa decisión e saber que servicios vai ter nese sitio onde decide vivir. Iso é unha barbaridade. E neste país, que tal como temos todo o noso entorno rural, tal como están quedando abandonadas as nosas aldeas, é unha auténtica salvaxada. É dicir, calquer persoa
Hai certos servicios universais, certos servicios básicos, que ten que ter calquer persoa independentemente de onde viva. E non é aceptable que unha persoa por vivir na provincia de Lugo teña menos servizos, por exemplo, que por vivir na provincia de Coruña. Non é aceptable que unha persoa por vivir en Navia de Suarna teña menos servizos que outra persoa que vive no Concello de Lugo. Non é aceptable en ningún momento e por eso nós vamos a votar a favor da moción que presenta o Partido Socialista. Hai unha engádeda por aquí que non sei que van facer, neste caso, os promotores da moción, pero, bueno, que me parece un pouquiño hasta case de chiste, non? E, en todo caso, se lle quita a expresión siga a dotar por dote, ainda se podría falar. Pero, bueno, utilizar expresións como que a Consellería de Sanidade da Xunta siga a dotar de todos os servicios, ou que manteña, como dice, para que a sanidade pública, por decirlo, continúe a ser de calidade. Bueno, por mí, eu parece realmente un chiste. Eu pediría que, en todo caso, perdonen, fago un inciso, estou convencido, unha vez máis, que os aquí presentes do Partido Popular, no fondo, saben que temos razón. Estou convencido, pero, por favor, transmiten eso que ustedes saben, transmítanlo cara arriba, non se limiten a levantar a mão simplemente cando teñen os congresos ou cando se reúnen ca xente do seu partido, e, por favor, fórcenos a que teñan un poquillo de sensibilidade que hai xente que o está pasando moi mal por culpa deste tipo de políticas. 6 minutos, José Antonio. Bueno, bons días a todos, señora presidenta, señores deputados e deputadas. Bueno, en primeiro lugar, eu quería facer miñas as palabras de alguén que falou antes dicindo que había certos partidos que utilizaban o galego, que é algo que nos debería unir e que é de todos para patrimonializalo como algo propio dese partido. O mesmo se fai ca sanidade, neste caso ca sanidade pública. Por parte do Partido Socialista, ca sanidade pública, o único que se fai é unha demagoxia e un populismo absolutamente claro, fruto dunha estrategia de pouco recorrido, que cree que pode dar algún resultado electoral nun momento determinado, pero que co paso do tempo simplemente se cae polo seu propio peso. A aposta do Partido Popular da Xunta de Galicia pola sanidade pública creo que debería estar fora de toda dúbida. En primeiro lugar, porque se fixo un esforzo nestes últimos anos en infraestructuras sanitarias en Galicia sin parangón. Moi lonxe do que facía o bipartito, porque unha cousa é falar e outra dar trigo, moi lonxe do que facía o bipartito, incluso co incremento das partidas orzamentarias coa sanidade concertada, moi lonxe deso, senón unha aposta clara porque en Galicia estuveran residenciados os mellores hospitais de España. Decir que a provincia de Lugo está discriminada en sanidade é unha ofensa ao razonamento e é unha ofensa ás persoas razoables. A provincia de Lugo conta con un dos mellores hospitais de Galicia, con un dos mellores hospitais de España, sen dúbida. E non é porque o Partido Popular decidira que tamén apostar con 60 millóns de euros por este hospital que xa viña proxectado tamén do Partido Popular, e non é porque o Partido Popular decidira que tamén apostar con 26 millóns de euros ás dotacións en tempo récord que non tiña un edificio baleiro que deixou o bipartito, senón que é por moito máis. Decir aos lucenses que os lucenses estamos discriminados na sanidade pública é mentir. E pode servir unha tarde para sacar a moita xente de boa fe, porque, lóxicamente, non descoñecemos que a saúde é un problema que nos atingue a todos e que preocupa a todos. E crear alarma é moi fácil. E moitas veces dirixila contra o Partido Popular, en este caso contra o Partido Popular de Lugo, que xa se leva usando esa estrategia desde fai tempo, é doado. Pero é moi cortoplacista, porque non é certa. Por eso, decir que esta moción é seria é mentir, porque non é seria. E decir que a emenda de sustitución que propón o Partido Popular dá risa é faltarlle ao respeto ao razonamento tamén. E vamos a ver por qué. En primeiro lugar, queremos deixar moi claro que a sanidade de Lugo está mellor atendida que nunca, entre outras cousas porque ten un hospital de referencia a todos os niveis. Decir que a sanidade de Lugo é mellor que a do resto de Galicia é certo. E é como decir que a sanidade galega está por riba da media da sanidade española, que, por certo, está por riba da media da sanidade europea, que, por certo, está moi por riba da media, desgraciadamente, da sanidade mundial. Entón, onde estamos e onde nos posicionamos? Posicionámonos nunha sanidade de gran nivel que costa manter. E aí é onde está a diferencia, e aí é onde hai que facer fincapé.
Xestionar a sanidade pública non é pensar que non hai que aforrar nos despilfarros, que non hai que axustar os avances técnicos ás xestións hospitalarias e que non hai que ter en conta que o diñeiro é de todos e non se pode tirar. Iso é o que se fai na xestión hospitalaria. Por iso, dar a imaxe aos lucenses de que este ULA, que debería ser un buque insignio para todos, que nos debería unir na súa defensa e na súa mellora, é un hospital prácticamente desmantelado, é mentirlle aos lucenses, e non so creen, porque, desgraciadamente, todos vamos alí. E todos vemos un hospital de referencia. E non encontramos eses recortes aos que vostedes panfletariamente fan alusión sempre. Entón, claro, vostedes piden, no punto primeiro, instar a restitución do servicio de uroloxía, cando no Hospital de Lugo nadie eliminou o servizo de uroloxía. Tampouco criterio teñen que nin siquiera analizan o criterio facultativo que fixo que por parte da Xerencia e da Consellería de Sanidade houbese unha reubicación nese servicio, creándose ademais dúas unidades novas, unha de preingreso e outra de corta estancia, e intentar, con criterios sempre técnicos e facultativos, alguén decía aquí que non éramos entendidos nen médicos, e é certo, pero precisamente son eses criterios facultativos os que fan que se reorganicen esas áreas en diversas partes do hospital en base a que, efectivamente, hai unha evolución en certos tratamentos quirúrxicos e médicos de certas enfermidades. Nesta área, paulatinamente, se está a decir que os criterios facultativos é que é máis importante e é máis interesante precisamente para os pacientes que son os que nos debemos todos que a área de uroloxía e estas novas dúas unidades que se crean estén preto de outras áreas que lóxicamente están interrelacionadas como a traumatoloxía ou, en todo caso, a ciruxía en xeral. Entón, nos vámonos a poñer aquí a debatir o que nadie entendemos. É dicir, dícese, non parece que non ten xeito mezclar traumatoloxía con uroloxía, cando son os propios facultativos e os criterios dos novos tratamentos en uroloxía as que aconsellan iso. Efectivamente, estánse utilizando novos tipos de tratamentos facultativos neste hospital e no resto de hospitales de Galicia e de España que acortan a estancia hospitalaria dos enfermos de uroloxía e que en moitos casos nin siquiera conlevan o seu internamento, senón que son operacións ambulatorias. Lóxicamente, esa modificación nos tratamentos dos enfermos conleva que a xestión hospitalaria faga un hospital non un cartel pechado, senón un centro vivo que ten que adaptarse. Iso é o que estamos debatindo aquí, cando non está en perigo absolutamente nada do servizo de uroloxía. De feito, se constata polos Sergas que o Hospital de Lugo mantén o mismo número de facultativos especialistas en uroloxía, o mismo número de disponibilidade de enfermería, o mismo número de camas, e mesmo o mismo número de disponibilidade de quirófanos para todas as intervencións desta área. O sea que o que é de risa é pedir que se restituya un servicio que non está en risco, senón que se mellora, e que se adapta aos novos tratamentos que os pacientes necesitan. Eso sí que é o de risa. Vai rematando. Peche de camas. É de risa decir que se pechan camas cando o Hospital de Lugo hoxe ten máis de 140 camas libres e durante todo o mes de setembro tuvo 100 e as camas que se pechan son utilizables en calquer momento de ser necesario, que non é, serían utilizables. O que se fai é unha xestión racional dos servicios como se fai en todas as comunidades autónomas de España. E por último, no da hemodinámica, decir que o que é de risa é decir que Lugo está peor co resto de Galicia cando todos os informes médicos dicen que o tratamento do infarto de miocardio en Lugo está aos mismos niveis que en Pontevedra, que en Ourense, que no resto de Galicia e moito por encima do resto de España. Por eso, discriminación nada. Utilizar o hospital e a medicina e a salud de todos para intereses partidistas e de corto recorrido, nada. E máis seriedade con temas importantes. Segundo turno, 3 minutos. A mellor a discriminación os expresei mal. Eu non sei como se chama logo o cerre dun servicio de uroloxía, un servicio independente que parece que sirve solamente a criterios da xerencia e que só se cerrou neste hospital de Lugo. Non sei como se chama isto. Discriminación. O da hemodinámica.
Home, eu non creo que naide falar da calidade nin da profesionalidade dos médicos. Naide. Ora, cuantitativamente, se te has cerrado 8 horas, se te dá o infarto lexos desas 8 horas, estás jodido. Se vives na Fonsagrada, ou na Vía de Suarna, ou na Ponte Nova mismo, estamos jodidos. Obviamente, terías que ir a Santiago a Coruña. Eu creo que defender o indefendible me parece que cando menos que non ten senso. Hai cousas que sí que podemos chegar a acordos e deberemos chegar a acordos en sanidade. Eu creo que hai cousas que son máis importantes que o idioma, dentro da importancia que ten o idioma. A sanidade para min ten moita importancia e eu creo que negar a evidencia é negarlles aos veciños de Lugo e da provincia os seus dereitos fundamentales, que é a sanidade pública. Non teño máis que decir. Bloque Nacionalista Galego, 3 minutos. Nada, a ver, son breve. Por moito veces que se repita unha cousa, non por eso se converte en certa, poderá convencer a alguén, pero por moito que se diga que non hai recortes, bueno, eu creo, en fin, eu hasta me alegro que sigan repetindo, porque a ver se eso leva consigo que dentro de pouco non poidan decirlo desde o goberno, cando menos, non? Falo máis alá do que é a Diputación de Lugo. Eu dicían antes, e parece moi ben, pareceme moi positivo, ademais, que falaron continuamente cos traballadores do Servicio de Intervención. Eu que lle rogaría é que fale cos traballadores do hospital, a ver se eles dicen ou se eles creen ou non que hai recortes, que lles expliquen as súas condicións, nas condicións que teñen que levar adiante o seu traballo, agora ou fai uns anos, non? E que non falen cos do BNG, non, que falen hasta cos seus propios votantes. Sería moi interesante e daríalles ao mellor unha visión que, polo que se ve na burbulla na que están, non ven. Eu, sinceramente, non me preocupa que o neguen, que valoren a sociedade, que valoren a xente de Lugo neste caso, se creen que houbo recortes ou que non houbo recortes. É certo que temos un magnífico hospital. É moi certo, algo do que algúns sempre nos sentimos moi orgullosos, que o noso sistema sanitario está por riba da media europea. Pero é que tamén foi construído con moito sacrificio e esforzo dos traballadores e das traballadoras deste país que durante moitos anos, co seu esforzo, insisto, cos seus impostos e as súas cotizacións, chegamos a ter este sistema de saúde. Pero, por desgraza, de seguir con estas políticas, eso vai ser por pouco tempo. Porque non é só o Hospital de Lugo. É que se nos vamos a Monforte ou nos vamos a Burela, vamos ter 3/4 do mesmo, non? É exactamente igual. O sea, é un desmantelamento progresivo continuo que camiña a cara a rematar con esa magnífica sanidade pública que tiñamos e que dentro de pouco, por intereses meramente económicos, vai ir desaparecendo. Eu, neste caso, sinto ser tan crítico co Partido Popular. Posiblemente, ao mellor, había que repartir máis, pero que é a circunstancia de que está gobernando en todas aquelas administracións que teñen competencias sanitarias. Eu creo que a mí non se me pode acusar, ou que non son sospeitoso, de ser crítico con calquer goberno que fixera recortes en sanidade. Con ningún. Seña quen seña, é igual, non? Sempre serei crítico con quen recorte nos servicios básicos. Neste caso, é o Partido Popular quen está tanto na Xunta de Galiza como no Goberno do Estado, co cal eu non aforrarei en cualificativos a hora de valorar a política que ten, pois tanto neste caso en sanidade, pero podía dicirlo exactamente o mesmo de educación, ou podía dicirlo en todo o que son os servicios sociais en xeral. Segundo turno, 3 minutos. Bueno, en unha mesma línea que falábamos antes, insistimos en que non existe ningunha supresión do servicio de uroloxía, senón que ao revés se crean dúas unidades médicas adaptadas aos novos tratamentos que se están dar no ULA. Por parte do peche das camas entra dentro da racionalización do servicio que se fai en todas partes con independencia de quen goberne e que, ademais, no caso do noso hospital, conta con camas libres durante todo o ano e mesmo hoxe mismo, que incluso o programa de reapertura de camas faixe, como a todos os anos, paulatinamente, e de feito este ano as cirúrxicas levan 15 días de adelanto, por canto o ano pasado se abriron o día 15 de outubro, este ano se conta abrilas mañá mesmo día 1. E con respecto ao servicio de hemodinámica, ser respetuoso primeiro e recoñecer que este hospital non tiña ese servicio e agora o ten, e que a ampliación ás 24 horas está ademais pendente de un acordo que existe no Parlamento de Galicia que está levando a cabo o Sergas para un estudio do
infarto de miocardio agudo na nosa provincia, que de momento estamos por riba incluso das medias española e galega, o que significa que en Lugo non existe ningunha discriminación en ese sentido. Por respecto aos outros dos hospitales da provincia, recordar cando se decía por parte de algúns que o hospital de Monforte se pechaba e quedaba nun ambulatorio, hoxe vemos que non é certo, ou recordar que no Hospital da Costa se acaban de invertir 17 millóns de euros. Iso é o que significa. E, por último, na nosa moción, que sí solicitamos o seu apoio, precisamente o que queremos é reforzar as palabras que acaban de decir. Se a sanidade é un esforzo de todos e de moitos durante moito tempo, seguiámola facendo de todos e non a utilicemos simplemente po beneficio duns poucos. Entón, nese sentido, pedirlles que acepten a nosa enmenda de sustitución por a cal se inste a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia a seguir a dotar os servizos necesarios da sanidade pública na provincia de Lugo para que sigan sendo uns servicios de calidade. Último minuto para o voceiro do Partido Socialista. Ben, eu creo que aquí non temos moita maneira de entenderlo, non? Eu gustaríame, se pudera, me garantizar a alguén as últimas noticias que chegaron a miña man son de que a planta de uroloxía está cerrada e que os traballadores están protestando. Si iso pois non é cerrar o servicio, non sei como se lle quere que chame. Só me que decir, nós non vamos a aceptar a súa emenda. Non vamos a aceptar a súa emenda porque creo que tuveron bastantes oportunidades nesta Diputación e noutros entes de sumarse ao que pedíamos todos, que era a hemodinámica, a medicina nuclear e a radioterapia. Eu creo que tuveron suficiente tempo para seguir dotando o hospital, non? Eu creo que máis ben que seguir dotando é non seguir recortando, pero, bueno, aí queda. Non acepta entón a emenda, entendo, non? Procedemos á votación da moción do Grupo Socialista instando a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia a garantir con carácter inmediato servicios sanitarios indispensables ou que les dicen de servicios indispensables na provincia de Lugo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non hai. Seguinte punto da orde do día, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego para exixir á Xunta de Galicia que cumpra coa súa obriga de participar nos custes de financiación de servicios sociais da Deputación e dos concellos. Ten 6 minutos o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, pois esta é unha moción onde vamos falar tamén de servizos universais, de servizos básicos como son os servizos sociais e, sobre todo, nunha provincia como esta, nunha provincia como a de Lugo. Eu creo que, como decía o compañeiro Xosé Ferreiro, tamén o Partido Popular nos vai dar a razón. Outra cousa é que nos di o voto, pero eu creo que vostedes son xente do país, non quero dicir da boina, pero do país. Tenen pouco que ver con outros persoeiros do Partido Popular que andan dicindo cousas por aí, polo tanto, espero que nos díen o voto, ademais de darnos a razón. Non trato de convencelos porque creo que están convencidos. Nesta moción, nós na exposición de motivos, dicimos que os gastos encadrados no apartado de servicios sociais veñen significando unha das maiores partidas orzamentarias das entidades locais, tanto das diputacións como dos concellos. E, desde logo, que esta situación agravouse aínda máis debido aos salvaxes recortes que as distintas administracións do Partido Popular impuxeron en todo o relacionado cos servizos ás clases populares do noso país e, en xeral, aos nosos servicios en xeral e aos nosos servicios sociais en particular. Aínda así, hai que considerar que a asunción destes custes fai que estas institucións, as entidades locais, teñan que desviar partidas orzamentarias de cuestións fundamentais das que sí son responsáveis para cubrir eses gastos coas negativas repercusións que isto ten para toda a veciñanza. Asumimos tamén que este tipo de actuacións por parte de concellos e diputacións son inevitables en moitos casos. Iso non impide, nós creemos que máis ben ao contrario, que en todo momento se lle faga chegar ao conxunto da ciudadanía e tamén á Xunta de Galicia que esta
non está cumprindo coa súa obrigación e, ademais, cales son os servizos ou investimentos que non se poden ofrecer ou facer debido ao desfío destes fondos para cubrir o que non fai a Xunta de Galicia, que é o que está ocorrindo con este goberno provincial do Partido Popular. A política que está a seguir a propia Deputación de Lugo con respecto a este asunto non fai máis que tapar os bárbaros recortes que a Xunta de Galicia non fai nesta materia. A proposta de acordo desta moción é exixir á Xunta de Galicia que cumpra coa súa obriga de, cando menos, participar nos custes do mantemento dos servizos sociais que están a sustentar neste momento tanto as deputacións como os propios concellos e, ademais, que este incumprimento de Xunta se faga público por parte da Diputación por todos os medios posibles e, ademais, no próximo pleno ordinario desta institución darase conta das xestións feitas ao respecto, tanto no referente á exigencia da Xunta como na publicidade destes incumprimentos. Por parte do Partido Socialista, 6 minutos. Moitas gracias. Vamos a falar tamén, como anunciaba o voceiro do BNG, un tema transversal e dun tema que afecta a toda a cidadanía, ou que toda a cidadanía é potencial de necesitar axuda neste eido, no eido dos servicios sociais. A situación económica actual, inevitablemente, ten consecuencias tamén no benestar da cidadanía. E se esas consecuencias polos cambios e polo empeoramento da economía das familias galegas non fosen pouco, a tesoura tratalladora do Partido Popular na súa permanente actividade de recurtes de dereitos e prestacións suma dificultades para aqueles que se atopan nunha situación de debilidade e de necesidade de atención. Aqueles que, pola súa situación persoal ou pola influencia sobre a propia que exerce a situación xeral, precisan de apoio, de instrumentos e servizos que melloren a súa calidade de vida, aumentan e as administracións competentes deben actuar. O Goberno Socialista do Estado puxo en marcha a coñecida Lei de Dependencia, que viña a plantexar un futuro de solucións e recoñecemento a aqueles que se atoparan nunha situación de dependencia e a aqueles que coidaban deles con todo o entusiasmo e compromiso, pero renunciando en moitas ocasións a importantes facetas da vida deles mesmos. Os servizos sociais son indispensables para garantir en ese eido e en outros unha calidade de vida mínima a moita xente na provincia de Lugo, tendo unha especial importancia no medio rural, onde moitas persoas maiores, o grosso dos usuarios destas prestacións, atopan así axuda para a realización de labores cotiás que a súa situación non lles permite desenvolver con normalidade. Estes servizos vénse prestando de cotío polos concellos, nuns con maior intensidade que noutros, e son estes os que asumen a maior parte dos custes dos mesmos. As diferenzas entre o xeito e intensidade duns e doutros concellos na prestación de determinados servizos sociais teñen a explicación fundamentalmente en dúas vertentes. Por un lado, o plantexamento que faga o goberno local dende o plano político e a capacidade económica de recursos que teña o propio concello por outro. Non obstante, pese a existir xustificación a estas diferencias no plano local, non se entende que no mesmo territorio, no sentido amplo do concepto, enténdase como mínimo a comunidade autónoma se dean estas diferenzas. O que debería avalar consistentemente a programación deste servizo por unha administración de ámbito superior ao local. En resumo, a accesibilidade e cercanía da administración municipal faina a máis eficaz é adecuada para a xestión e prestación de servizos sociais, pero o feito de que sexa un servizo con intensa demanda en todos os concellos por usuarios con necesidades e características similares deberían exixir unha igualdade no dereito de acceso e prestacións a calquera cidadán, independentemente do criterio aplicado polo goberno municipal do seu concello e alleo á situación orzamentaria do mesmo. Por iso, é lóxico que a competencia resida na comunidade autónoma e non nas administracións locais, non o mesmo a prestación ou desenvolvemento das prestacións ou do servizo. No ámbito institucional, todos coñecemos o permanente debate de onde recaen as diferentes competencias. É un asunto que o cidadán
tampouco lle interesa, pois o que demanda é prestacións e servicios sen profundizar en cal é a Administración que debe garantirllos e ofrecerllos, e aí é onde os concellos fan unha plausible labor en materia de servicios sociais. Os servizos sociais son competencia da Xunta de Galicia, e iso é indiscutible. E non só en materia legislativa, tamén é competencia da Xunta a súa financiación, planificación e coordinación. A Xunta de Galicia obriga a concellos e deputacións a asumir a financiación destes servizos nos concellos. Un modo de actuar do goberno autonómico ao que xa nos ten habituados, donde non exerce as súas obrigas competenciais, pero fai que os concellos, dun xeito ou doutro, se acaben facendo cargo das competencias que non lle corresponden. Previa á aprobación da coñecida reforma local, os concellos, maioritariamente como prestadores de servizos sociais que de feito son, alzaron a voz para pedir que se lles atribuíse na Lei de Bases de Réxime Local a competencia en servizos sociais, pois se os estaban prestando e financiando, polo menos facelo dende a potestade competencial, mais o Partido Popular, na súa teima de baleirar de contidos á Administración local, no seu afán recentralizador e recurtador, non atendeu esta demanda. Polo tanto, os servizos sociais seguen a ser competencia da Xunta de Galicia e, polo tanto, debe exercela. Pola nosa parte, entendemos que os mellores xestores destas prestacións son os concellos, xa o dixemos antes, pero que a financiación corresponde á Administración na que reside a competencia, é dicir, a Xunta de Galicia. Por iso, é ben acaída esta proposta que presenta o BNG, engadindo, ademais, a manifesta vontade da presidenta da Deputación de facerse cargo do que Feijóo non quere asumir. É a Xunta de Galicia quen debe coordinar os servizos sociais nos concellos, de xeito que calquera cidadán que o necesite teña os mesmos dereitos e axudas independentemente do concello no que viva. É a Xunta de Galicia, titular da competencia, quen debe financiar os servizos sociais dos concellos. En caso de delegar neles o exercicio da competencia, terá que facelo con parámetros homoxéneos e acompañando a delegación da financiación económica necesaria para o correcto desenvolvemento das actividades. Mais esta situación que se dá en Galicia non se pode consentir. É necesario en este tema, como en outros, como por exemplo a prevención e extinción de incendios, que a Xunta de Galicia deixe de cargar sobre os concellos o que a ela lle corresponde. Por elo, evidentemente, o Grupo Provincial Socialista apoiaremos esta proposta que pretende algo tan lóxico como que a Xunta de Galicia, polo menos, cumpra coa súa obriga de financiar os servizos sociais que neste momento están a sustentar tanto as deputacións como os propios concellos. Polo tanto, adiantamos que imos apoiar esta moción insistindo en que a Xunta de Galicia ten que asumir, desenvolver e financiar dunha vez as súas competencias e deixar de empregar os concellos e deputacións como instrumentos que resolvan as necesidades que ela mesma ten a competencia para xestionalos, lembrando a vontade maioritaria dos concellos de xestionar os servizos sociais, pero contando co marco regulamentario e económico que permita facelo con xustiza, igualdade e garantías para o veciño ou veciña que o necesite. Moitas gracias. Por parte do Grupo do Partido Popular. Moitas gracias. Bos días, señores e señoras diputados. Eu entendo que lles poida xerar certo sentimento de complexo non ter feito en 8 anos a labor que na materia de benestar e de servizos sociais se fixo dende esta deputación nos escasos 3 meses de goberno que levamos. Pero iso a verdade é que non nos acredita para decir algunhas das cuestións que acabamos de escoitar. O que fixemos dende este goberno dende o primeiro momento foi cumplir coa normativa vixente, foi contribuir ao apoio e ao esforzo que fan os concellos e a plausible labor que fan nos servizos sociais básicos. Esquece, señor Santos, a Lei de Servizos Sociais de Galicia, unha lei que elaboraron vostedes no tándem cando gobernaban na Xunta, PSOE e BNG, lei que ademais concorda coa Lei Galega de Administración Local cando dice que entre as competencias
competencias das deputacións provinciais está a asistencia técnica, económica e xurídica aos concellos na execución das competencias en materia de servicios sociais comunitarios básicos para aqueles concellos de menos de 20.000 habitantes. E di, ademais, que as deputacións provinciais apoiarán prioritariamente o financiamento do SAF básico nestes concellos. É preciso lembrar tamén unha sentencia ditada en resposta ao recurso de contencioso administrativo que vostedes interpuxeron contra o decreto 99/2012 polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento, recurso que quedou desestimado na súa integridade e sentencia da que se desprende que a fórmula reglamentaria de vincular a función asistencial das deputacións aos concellos de menos de 20.000 habitantes debía de entenderse como significativa e preponderante. Falan de recortes vostedes e non vostedes ven a palla no ollo alleo, non ven os recortes desta deputación, única deputación galega que non dá altas no servizo de teleasistencia dende o ano 2007, única deputación galega que non apoia a contratación de técnicos de servizos sociais nos concellos menos de 20.000 habitantes e única deputación galega que non prioriza o SAF tal e como indicaba a sentencia dunha maneira preponderante e significativa. Mentres vostedes andaban a amañar o seu, este goberno preocupouse en 3 meses de atender as necesidades dos veciños que están nunha situación de maior vulnerabilidade e de darlles cobertura, como mediante o apoio aos servizos sociais básicos, como nos corresponde por lei, como lle decía. É o que a normativa nos indica e é o que a normativa nos obriga. Así o demostra o traballo feito dende que asumimos este goberno do ente provincial e as medidas que adoptamos en materia social das que nos sentimos moi satisfeitos. Reunímonos cos colectivos sociais da provincia para coñecer as necesidades do terceiro sector e comprometímonos con eles a elaborar novas liñas de axuda máis transparentes e obxectivas e que non dependan só e exclusivamente da resolución de criterio político. A Deputación de Lugo destinou este ano 1,2 millóns de euros ao SAF básico, é dicir, un 71,43% máis do que pensaba adicar o anterior goberno bipartito e que se incrementou a todos e a cada un dos concellos, logo de ter subida a partida global deste servizo en 500.000 euros. Asumimos o compromiso de dotar a correspondente partida orzamentaria de fondos suficientes para que no 2016 poder saldar as débedas contraídas cos concellos no apoio ao SAF despois des que vostedes lles negasen unha atención prioritaria e significativa. Este mes asináronse os convenios cos que a Deputación financia o 100% dos custes reais do servicio de teleasistencia. Non é gratis, nada é gratis, sempre hai alguén que o paga. O que pasa que o paga a Administración que asume as súas competencias. Unha medida a subir este custe que favorece a permanencia dos nosos maiores nas súas casas cunha maior tranquilidade e seguridade, ademais de descargar aos concellos que tiñan que financiar o 50% deste custe, algo que xa facían o resto das deputacións provinciais galegas. Así mesmo, estáse a traballar na modificación da ordenanza deste servizo, que era unha ordenanza que estaba totalmente obsoleta, para deixar de ser a Deputación da Vergoña e comezar a dar novas altas neste servicio que estaban paradas dende o ano 2007. Supoño que pola súa desidia e despreocupación que agora pretenden enmendar con esta moción. Mire, fixemos o que como Administración provincial nos correspondía, asumir as nosas competencias ao igual que o están a facer o resto das deputacións galegas. Por lo tanto, queda claro e queda demostrado con feitos que reforzar os investimentos en benestar era necesario, era de xusticia e, ademais, era a nosa obriga. Os cartos destinados por esta Deputación ao financiamento do SAF e de teleasistencia foron para mellorar a calidade de vida dos maiores da nosa provincia. Non foron para responder a ningunha obriga, nin para tapar vergoñas. Se acaso sí, tapar algunha vergoña que deixaron vostedes. Moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos. Moi ben. Voulle dicir o que fixeron en 3 meses. En 3 meses dedicáronse a xestionar os recursos, a disponibilidade orzamentaria que deixábamos consignado.
Alégrame que o fixeran. Non o fixemos tan mal a hora de elaborar os presupostos na área de benestar social. Alégrome que lle gustara como diseñamos os orzamentos. Pero antes que vostedes fixeran eso, antes de que vostedes se reuniran cos colectivos sociais e asociacións que traballan no ámbito do benestar, pois, desde logo que ese traballo fixémolo nosotros desde o ano 2007. Podemos ir ao histórico das partidas que se destinaban a benestar social e a colectivos, agora que falou de que se reunira con eles, eu non sei se habería 3 ou 4 durante todo este tempo dun orden de 30 colectivos en todos os ámbitos de persoas con discapacidade, bueno, de calquera colectivo de persoas en risco de exclusión, e todas pasaban por aquí. Sabe que nos decían? É que a Xunta eliminou a axuda de traballador social para isto, é que a Xunta eliminou a axuda de educador social, é que, e así sucesivamente. Por iso dotamos nós esa partida. Pero nós en ningún momento calamos a boca, en ningún momento asumimos irresponsablemente as competencias que eran da Xunta, non? Estábamos facendo eso, pero ao mesmo tempo estábamos denunciando eses salvaxes recortes do seu goberno do Partido Popular na Xunta. É claro que a Lei de Servicios Sociais é unha lei do bipartito, como vostedes chaman. É unha lei, podemos dicir, do BNG, quen levaba benestar social. E esa lei está clarísimo, interprétena como interpreten. Fala no seu título 6, no seu artigo 52 das fontes de financiamento. O financiamento do Sistema Galego de Servicios Sociais efectuarase mediante A, os orzamentos xerais da Comunidade Autónoma, B, os orzamentos das entidades locais, C, os prezos públicos correspondentes. E dice, despois, a atribución ás entidades locais de competencias de titularidade autonómica en materia de servicios sociais deberá ir acompañada da transferencia dos medios económicos, materiais e persoal que resulten necesarios para o seu adecuado exercicio. E tamén, como non podía ser de outro xeito, sacou o tema da resolución do contencioso presentado legitimamente por esta Deputación contra o decretazo de Feijóo de marzo do 2012, cando eludiu pois todas esas competencias que tiña xa emanadas da lei do 2008, non? E a resolución dese contencioso é clara, ustedes interpretan como queiran, dice que as dúas partes teñen que poñer, máis ou menos ven a decir, póñanse de acordo, Xunta e Diputación, en nome das entidades locais, cal é a parte que ten que asumir cada un. Porque xa oín, en máis dunha ocasión, o Partido Popular, que ganamos el contencioso. Eso non é ganar ningún contencioso, porque eso é perder todos os veciños e todas as veciñas. Polo tanto, a Xunta de Galiza ten competencias e ten responsabilidades e ten que asumilas. E o goberno, o seu goberno, estes 3 meses, pois, dedicouse, ni máis ni menos, que a tapar todas as irresponsabilidades do Partido Popular. E xa digo, con os orzamentos diseñados polo anterior goberno, que, polo tanto, creo que non deberon ser tan malos, pois, polo menos, valéronlle para, por fin, vostedes conoceren a todos os colectivos sociais. Eu, na época en que fui un delegado de Benestar, recibíos todos os anos, conxuntamente e tamén por separado, a cada un deles. E cada día viñan máis, cada ano viñan máis. Era directamente proporcional ao número de recortes de Feijóo. Pasábanse por aquí porque estaban desesperados. E houbo asociacións que tuveron que reducir moitísimos servicios. E o que é máis grave, houbo asociacións que estaban asumindo servicios que o Sergas deixou de dar tamén. 3 minutos para o voceiro do Partido Socialista. Moi ben, moitas gracias. Mire, señora vicepresidenta, complexo absolutamente ningún. En 8 anos fixemos moito máis e moito máis responsablemente que o que fixeron vostedes no que vai de
de legislatura. Pois durante eses 8 anos financiamos os servicios sociais, non na cuestión cuantitativa, na cuestión cualitativa e de exercicio da responsabilidade que como representantes públicos temos. Pois financiamos non preponderadamente, exclusivamente se na Xunta de Galicia, o SAP básico. E iso preguntei nun pleno anterior e ainda non o contestou a señora Candia. Canto puxo a Xunta de Galicia para o SAP básico aos concellos da provincia de Lugo? 0 patatero. Canto puxo a señora Candia? Puxo 500.000 euros máis que o que puxera na última anualidade o goberno bipartito. Un reparto, un incremento interesado, pois non pode vostede negar que deses 500.000 euros, o 70% aproximadamente foi a parar a concellos gobernados polo Partido Popular. Pero non é este o motivo do debate. A cuestión é que nós cumplimos coas nosas obrigas, pero deixando moi claro onde residía a competencia e onde residía a obrigación de participar na financiación dos servicios sociais, non só do SAF básico, dos servicios sociais. E a Xunta de Galicia non estivo, nin se lle espera, nin vai estar. É verdade que agora está nesa situación cómoda na que, como en outros asuntos, Feijóo invita, Elena Candia paga. Pero mire, a Lei de Servicios Sociais de Galicia, é verdade, o que di, que recolle, pois, onde está a competencia, é a delegación. E a delegación, coa financiación para cubrir esa prestación de servicios, non só está recollida na Lei de Servicios Sociais de Galicia, como lle lembrou o voceiro do BNG, senón que incluso na propia Lei de Bases de Réxime Local se estipula que as competencias delegadas deberán contar coa financiación necesaria para o exercicio. E iso é o que está incumplindo a Xunta de Galicia. A asistencia técnica, económica e financiera non significa a asunción das responsabilidades de a quen lle corresponden, que é o que vostedes pretenden que faga a Deputación de Lugo, que asuma os gastos que teñen que facer outras administracións. A Deputación de Lugo, mentras foi gobernada polo bipartito, por ese goberno de nacionalistas e socialistas, non deixou de atender ningún asunto de servicios sociais. Ningún só, dentro das súas capacidades. A Xunta de Galicia sí que o fixo. E lea ben a sentencia do decreto que lle di moi claramente que non condena, non carga costas á Deputación de Lugo, porque certamente o decreto ten defectos e falta unha parte moi importante que é a financiación que debe poñer para estes programas a Xunta de Galicia. Sabía, como lle dicía, que ese incremento do que presumen, beneficiou maioritariamente aos concellos do Partido Popular, pero non é a cuestión deste debate. Se é cuestión deste debate, non traten de desviálo somente ao SAP básico ou a estrutura dos gobernos e onde residen as competencias. E aquí, de momento, temos 3 niveis de goberno político, de poder político, que é a administración local, que son os concellos e as deputacións provinciais, as administracións autonómicas e a administración central do Estado. A competencia reside na Xunta de Galicia, que pode delegala ou non, pero reside na Xunta de Galicia e debe, cando menos, porque é humilde a petición que fai esta moción, cando menos participar na financiación dos servicios sociais nos concellos da provincia de Lugo e de todo Galicia. Eso é o que pedimos e ao que o Partido Socialista presta o seu apoio, a que cada quen asuma as súas competencias e a financiación que delas se deriven. Segundo turno. Ben, eu agradezolle a lección que me acaba de pretender dar, señor Santos. Mire, non paga Elena. Se pagara Elena, estaba aviada. Paga a Deputación, facendo uso da súa obriga e da súa competencia. E a Administración Autonómica, a Xunta de Galicia,
non deixa de cumplir coa súa obriga, contribúe ao financiamento básico dos servicios sociais comunitarios e adica para eso unha partida orzamentaria. Cubre os gastos de retribución dos traballadores sociais de todas as corporacións locais, cubre o gasto de personal técnico de unidades de traballo social, de educación social, unidades interdisciplinares, centros de servicios sociais específicos nos concellos de 20.000 ou máis habitantes e contribúe tamén ao financiamento do SAF básico destes concellos de 20.000 ou máis habitantes e adica na provincia de Lugo a todo iso máis de 2 millóns de euros. E as diputacións provinciais nos corresponde contribuir tamén a este financiamento mediante asistencia económica aos servicios sociais comunitarios básicos dos concellos de menos de 20.000 habitantes. Ás deputacións nos corresponde un apoio prioritario ao SAF básico dos concellos de menos de 20.000 habitantes e nos corresponde tamén contribuir ao financiamento aos concellos de menos de 20.000 habitantes para a contratación de personal de servizos sociais con perfis complementarios aos traballadores sociais. Será aqueles dos que se queixaban os veciños que viñan, señor Antón, educadores sociais, animadores sociais, etc. Correspóndelles ás deputacións. Iso é o que nos corresponde. Eu vexo que con esta moción o que vostedes pretenden ou queren facernos, ou eu entendo, é un novo intento de eludir responsabilidades irrenunciables do ente provincial. E digo un novo intento porque aos feitos me remito. Unha axustada aportación ao financiamento do SAF básico, que non é nin prioritaria nin preponderante. Perden, ademais, a oportunidade de firmar convenios coa Xunta de Galicia para o apoio a esta financiación, unha oportunidade que o resto das deputacións non desaproveitaron. Unha escasa ou nula aportación económica aos concellos de menos de 20.000 habitantes para a xestión dos servizos sociais comunitarios. Recurren fallidamente á xusticia contra un decreto que regula este modelo de asistencia e agora presentan esta moción. Que quere que lles diga? Esas son as súas vontades para cos servizos sociais básicos da provincia de Lugo e as que lles puxen anteriormente son as nosas. Eu só desexo que se eses acordos ocultos que teñen vostedes non impiden que prospere o día 8 esa moción de censura que os colocará nestas bancadas, tomen nota deste traballo feito, xa lle digo, en escasos 3 meses e que o sigan a facer. Moitas gracias. Por parte do grupo propoñente da moción, último minuto. Moi ben, pois parece ser, eu pensaba que nos iban dar a razón, ao mellor me engañei, non sei se nos van dar o voto a este acordo, que este o acordo que lle interesa aos veciños e aos veciñas desta provincia. Veciños e veciñas que viven en concellos de menos de 20.000 habitantes, unha especificidade de Lugo, moi de Lugo. Sempre pedimos trato discriminatorio favorable, positivo para Lugo. Creo que estamos en dereito de pedilo. E dai tamén, pois, os nosos pleitos, entre aspas, coa Xunta de Galicia, cando someteu a esta provincia a recortes. Falouse antes de sanidade, estáse falando de servicios sociais, non señan cómplices, eu xa digo que vostedes son xente de aquí, son xente do país, vostedes nada tenen que ver con Feijóo, non lle fagan caso a Feijóo, faiganlle caso aos lucenses e voten a favor de iniciativas destas e díganlle, señor Feijóo, en Lugo, o ara por aquí ou nós nos plantamos, iso agradecerán os lucenses. Moi ben, pois procedemos entón á votación da moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego de apoio á proposición de lei para exixir á Xunta de Galiza que cumpra é a seguinte: coa súa obriga de participar nos custos de financiamento de servicios sociais de deputacións e concellos, desenrolo, por suposto, da normativa que aquí sobradamente se explicou, da Lei de Servicios Sociais, que, por certo, o Partido Popular se estivo no seu pronunciamento no debate no Parlamento de Galicia. Votos a favor da punto número 12 da orde do día. Votos en contra. Abstencións. Non hai. Pasamos, pois, agora sí,
a proposta número 13, tamén do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, de apoio á proposición de lei por iniciativa legislativa popular de medidas para garantir a enerxía como servizo público e contra a pobreza enerxética. Ten a palabra o representante do Bloque Nacionalista Galego no primer turno, 6 minutos. Bueno, a ver se sacamos algo de proveito da mañá, porque eu levo a sensación que hoxe, a toda agora, ainda non me gañei o soldo, espero cando menos facelo pola tarde. Cada vez é o segundo pleno que asisto e cada vez me ratifico máis na inutilidade destas institucións e canto antes desaparezan, moito mellor vai ir ao conxunto da sociedade. Bueno, en todo caso, mentres que existan, haberá que seguir a traballar o que se poida nelas e algúns, por menos, vimos aquí para facer política e esta proposta é unha proposta para facer política. Falamos nun momento dado do sector lácteo, que era un sector estratégico para o noso país e, dende logo, creo que o sector enerxético, non sei se no Produto Interior Bruto máis ou menos, supoño que algo menos, pero sigue sendo tamén un sector totalmente estratégico para este país e algo que moitas veces se esquece. Ademais de ser un sector estratégico, ao contrario que pasa co sector lácteo, onde a Xunta ten plenas competencias en agricultura e gandería, dáse a circunstancia que en cuestións de enerxía a Xunta non ten ningún tipo de incidencia nin competencias. Galiza é un importante suministrador de enerxía, deixando á parte xa os ciclos combinados ou o aproveitamento da biomasa, as centrales hidroeléctricas, as térmicas ou a eólica estánse a convertir en auténticas fontes de enerxía moi importantes que, insisto, suministran enerxía ao conxunto do Estado dunha forma en un porcentaxe bastante grande. Pero claro, aí recórdame un pouquiño o que pasaba con aquel dibuixo de Castelao, onde aparecía a vaca comendo en Galicia e se estaba munxindo ou daba o leite en Madrid. Sigue pasando un pouco cas vacas tamén, pero bueno. Neste caso é un caso moi acorde a esa viñeta, non? Cos embalses, durante anos, durante décadas, anagaron das millores terras que tiñamos, a día de hoxe siguen cubertas ou tapadas por esa auga, prodúcese unha importante cantidad de enerxía. Durante anos estuvemos tragando a contaminación dunha forma, incluso ás veces, salvaxe das nosas centrales térmicas e agora, xa máis recentemente, temos os nosos montes cubertos, totalmente cubertos, de esquina a esquina do país, de xeneradores eólicos, non? Pero, sin embargo, atopámonos que incluso as empresas que xestionan todo ese tipo de fontes de enerxía, pois algo tan básico como son os impostos, van e páganos en Madrid. Non só eso, senón que, dado que un dos maiores custos de enerxía son os gastos de distribución e transporte de enerxía eléctrica, me refiro, atopámonos que, a pesar de ter enerxía xerada aquí no propio país, iso non beneficia en nada, absolutamente en nada, nin aos consumidores particulares de Galiza, nin, por suposto, ás propias industrias. Conseguir ter unha tarifa propia para este país non só beneficiaría aos usuarios particulares, que hai que lembrar que son os que teñen os salarios máis baixos e as pensións máis baixas do Estado, non só beneficiaría no sentido que sería máis fácil acceder a esa enerxía, senón que podría ser unha ferramenta moi importante para o desenvolvemento industrial que tanto necesita este país, incluso con empresas, como temos nesta provincia, o caso da Alcoa, co debate que hai continuamente con respecto ao precio da enerxía, que podían levar adiante a súa actividade con maior facilidade e xerar máis riqueza con esa actividade.
Para nós resulta fundamental que un país como o noso teña algún tipo de capacidade de maniobra ou de decisión sobre un sector, insisto, estratégico na súa economía. Este proxecto de lei, esta iniciativa legislativa popular que se vai debater e votar no Parlamento, é dicir, vai ser responsabilidade dos señores e señoras diputadas no Parlamento galego a súa aprobación, pretende simplemente garantir que a enerxía xerada en Galicia seña un servizo público, básico e público, e que esa enerxía seña un dereito universal para todos os cidadáns. É máis, como dereito universal, que non dependa o seu acceso de unha cuestión conxuntural de se un momento dado teñen ou non teñen traballo, se nun momento dado teñen ou non teñen máis ou menos ingresos. Un dereito universal ten que ser, como a palabra o di, para todo o mundo, e co cal, cando non pode unha persoa acceder a él, as propias administracións teñen que encargarse de que non prescinda dese dereito, non teñen que encargarse de que o teñan. Eu penso que unha iniciativa legislativa popular moi acaída neste momento, moi asequible, e pido aos dous grupos presentes nesta Cámara que voten a favor e que executen ese acordo para instar non só a poboación da provincia a que participe nesta ILP, senón que faga o posible para a posterior aprobación no Parlamento galego. Seguinte intervención, 6 minutos. Moi bons días, señora presidenta, señores deputados. O Grupo Provincial Socialista de Deputación de Lugo está de acordo co obxectivo que persegue o Bloque Nacionalista Galego ca moción que acaba de presentar e acaba de defender. Mais se cabe cando estamos a falar de establecer unha tarifa eléctrica competitiva que garanta a supervivencia das industrias intensivas no consumo. Exemplos temos sobrados nesta provincia e acorde cunha comunidade excedentaria en enerxía como é Galicia. Pero, sobre todo, cando estamos a falar de que case 190.000 galegos, dos que moitos deles, desgraciadamente, son lucenses, teñen serias dificultades para facer fronte ás súas facturas enerxéticas a final de mes. Miren, segundo o informe da Rede Eléctrica de España 2014, que é o último informe disponible, esta comunidade autónoma, Galicia, exporta aproximadamente a cuarta parte da súa produción enerxética a outras zonas de España e Portugal. Galicia é actualmente a quinta comunidade en España que máis enerxía eléctrica aporta ao conxunto do Estado. Neste marco, resulta difícil de entender que Galicia, como comunidade exportadora excedentaria na produción de enerxía eólica, hidráulica, térmica, etc., ao resto do Estado español, con engadido impacto medioambiental que isto supón, non reciba unha compensación ao respecto desta situación. Isto pon de relieve que se está a tratar por igual a todos os consumidores dos diferentes territorios do Estado, pero parece que se ignora interesadamente a condición de rexión produtora na nosa comunidade. Ademais, Galicia en xeral e a provincia de Lugo en particular acollen no seu territorio industrias intensivas en consumo de electricidade, polo que unha tarifa específica aumentaría a súa competitividade e suporía unha ventaxe competitiva á riqueza e ao emprego a través dunha mellora da produción industrial. Adicionalmente, sería conveniente retomar un desenvolvemento ordeado das enerxías renovables combinado ca recuperación das primas ás mesmas. Pero o que resulta grave e profundamente inconcebible é que dende o ano 2008 o prezo final da enerxía eléctrica que abona un consumidor doméstico tipo en Galicia se encarecera 60 veces máis que o salario medio anual dos galegos entre o 2008 e o 2014. Desgraciadamente, este é un dos principais motivos de que hoxe teñamos que falar de outro tipo de pobreza, unha que pasa case desapercibida, que se sofre de portas para dentro e que non se ve. Este outro tipo de pobreza é a pobreza enerxética que, como dixen ao principio, afecta e padecen máis de 190.000 galegos. E as causas desta situación teñen moito que ver coa inacción dun goberno conservador que abandonou por completo as políticas de eficiencia enerxética, aumentou os custos de enerxía e practica unha política económica que devalúa os salarios, facendo difícil á cidadanía facer fronte a gastos básicos, como é o vinculado ao acceso á enerxía. Seguinte intervención, 6 minutos, primer turno. Gracias, presidenta. De acordo coa normativa vixente, as iniciativas legislativas populares deben contar co apoio dos cidadáns maiores de idade que se atopen inscritos no censo electoral.
Este apoio recábase a través de asignaturas libremente recollidas de acordo cos trámites e procedementos previstos na Lei Orgánica Reguladora da Iniciativa Legislativa Popular. É dicir, non son os plenos das deputacións, senón os cidadáns os que deben adherirse e apoiar esta ou calquera outra iniciativa legislativa. Ademais, esta iniciativa legislativa sustanciarase no Parlamento. Por lo tanto, será a Cámara Galega o ámbito onde, no seu caso, se debaterá e decidirá sobre esta proposición de lei. Xa entrando no contido da moción, recordarlles que 30.000 millóns de euros de déficit nas tarifas eléctricas como consecuencia das políticas enerxéticas que heredamos do PSOE con consentimento do BNG, porque xa eran socios nas Cortes Xerais, coincidindo cun período no bipartito en Galicia. O BNG, durante o bipartito, tiña a Consellería de Industria. Durante ese tempo, co BNG no bipartito en Galicia e nas Cortes Xerais de España, a luz en España subía nada menos cun 63%. O Goberno do Partido Popular afrontou unha necesaria reforma do sector eléctrico, que, por fin, hoxe podemos dicir que acabou co déficit de tarifa. Por primeira vez na historia, podemos dicir que se devolveu diñeiro aos consumidores na factura eléctrica. Foi o Goberno do Partido Popular o que puxo impostos ás compañías eléctricas. Hai un canon pola utilización dos ríos e tamén se puxeron impostos sobre o almacenamento de residuos. Compromiso real co aforro e a eficiencia enerxética. Nos orzamentos xerais do Estado para o ano 2015 estímase nada menos que 260 millóns de euros en programas de incentivos, como son o do vehículo eficiente ou as axudas á rehabilitación enerxética dos edificios. Na lei do sector eléctrico séguese mantendo o bono social, o que teñen direito aquelas persoas que cumpran algunha das seguintes condicións: potencia contratada inferior a 3 kilovatios na súa vivenda habitual, persoas que teñan 60 ou máis anos de idade, que sexan pensionistas e perciban unhas cuantías mínimas, familias numerosas ou que teñan todos os seus membros en paro. Segundo os datos da Comisión Nacional do Mercado e da Competencia, o número de consumidores que se acollen a este mecanismo de protección está en torno aos 2.460.000 españoles. Por lo que respecta ás medidas en relación coa interrupción do suministro eléctrico, a lei tamén contempla e establece as bases de protección do consumidor. Estánse tramitando regulamentos que van a desenvolver a lei neste aspecto. Resumindo, a lei do sector eléctrico e o seu desenvolvemento regulamentario, o fin do déficit da tarifa, os plans de aforro enerxético e de eficiencia son os alicerces básicos para acabar coa pobreza enerxética e protexer os usuarios. Medidas que tomou a Xunta de Galicia. O ticket eléctrico. A Xunta de Galicia, no DOGA, o pasado 4 de marzo de 2015, publicou a convocatoria para solicitar o ticket eléctrico social, co obxectivo de reducir o custo da factura para aquelas familias galegas con menos recursos. Este ticket está dirixido a familias galegas con fillos ou fillas menores de idade ao seu cargo e cuxos ingresos non superen 1,5 veces o indicador público da renda de efectos múltiples. A medida súmanse os beneficiarios do bono social do Goberno central e que permitirá incrementar os beneficios que isto supón, xerando de modo conxunto aforros de ata un 50% no recibo eléctrico. A nova convocatoria mellora as súas prestacións pasando de 90 a 180 euros anuais para as familias con 2 ou menos fillos a seu cargo e de 120 a 300 euros no caso das familias numerosas. Ademais, a convocatoria será compatible coa percepción da Risga. Para acadar estas cifras, a Consellería de Economía e Industria incrementou nun 25% o orzamento, sumando 1,5 millóns de euros. Hai que decir que na defensa dos consumidores eléctricos, en todo momento a Xunta está a defender os intereses dos consumidores galegos, tamén no eido enerxético. Por exemplo, nos 10 primeiros meses do ano 2004, o Instituto Galego de Consumo tramitou máis de 3.000 reclamacións relacionadas co sector eléctrico, das cales un 53% xa foron resoltas de xeito favorable para o consumidor. No eido da defensa ao consumidor destaca que, mentras o bipartito abriu só 9 expedientes sancionadores ás eléctricas por valor de 97.000 euros, o Goberno actual abriu 1.097 expedientes por preto de 11.300.000 euros. Compre destacar que a Xunta conseguiu que Gas Natural Fenosa se adherira ao sistema de arbitraxe. Polo tanto, Galicia é a primeira comunidade que acaba que Gas Natural Fenosa ofrezca aos seus clientes un mecanismo gratuito, áxil e efectivo para atender as súas reclamacións.
Finalmente, o Goberno galego ten en marcha a campaña As claves da factura eléctrica, que teñen como finalidade facer máis comprensible ao consumidor a nova factura no eido da reforma eléctrica levada a cabo polo Goberno central. Estas decisións estánse a plantexar plans de biomasa a largo alcance para modificar os hábitos de consumo e diminuir os consumos. A posta en marcha do gasoduto da Mariña, cunha inversión de 26 millóns de euros que beneficia a máis de 55.000 veciños ao longo dos seus 65 kilómetros de percorrido. E tamén a poñer en marcha o primeiro parque eólico aberto sin subvencións, no Cordal de Montouto, entre Aranga e Guiteriz, do cual se beneficiarán 12.000 familias. Señores do BNG, estamos ante unha moción política, meramente política, que o BNG está a presentar en todos os concellos e institucións de Galicia. Non está pensada para os lucenses, que a quen nos temos que defender, e para os seus problemas, sino para un posicionamento político do BNG. Estamos ante unha moción que intenta levar ao plano institucional unha iniciativa popular. Entendemos que nin esta Diputación nin os concellos son un lugar onde se debe sustentar, senón que deben ser os propios cidadáns os que deben adherir ou non a esta iniciativa legislativa. Tampouco está calculado o coste económico. O custe económico desta iniciativa non está calculado nin valorado. Entendemos que sería desproporcionado para as arcas públicas. Por todo isto, e por o anteriormente exposto, xa lle adentamos o noso voto negativo. Moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos. Bueno, nunha cousa si estamos de acordo. É unha proposta política. Pero é que eu non sei a que ven últimamente que a xente que se dedica á política queira negar que fai política. É que é algo de sentido común. É que é unha proposta política. Calquer proposta encamiñada a ir a un Parlamento é unha proposta política. A intención de que Galiza poida ter algo que dicir sobre un sector estratégico como a enerxía e poida regular as súas tarifas para desenvolver o seu tecido económico é algo político. É que non é ninguna vergonza dicirlo. Quen queira avergonzarse de ser político que o faga. Eu non teño nada de que avergonzarme, estou moi orgulloso do que fago. Non teño ningún motivo para avergonzarme. É unha proposta política, donde vai haber máis de 15.000 persoas, de feito xa sai, pero necesitamos moitas máis, que van a apoiar esa proposta política, que é algo tan sinxelo como levar ao Parlamento para que Galiza poida controlar o prezo da enerxía que ela mesma produce para desenvolver o seu tecido económico e que nun sitio ou nun lugar do Estado, nun país, nunha nación, donde os salarios son os máis baixos e as pensións son as máis baixas, dado que somos produtores, poden ter enerxía máis barata. E ao mesmo tempo, dada a nosa pobreza, digámoslo así, industrial, teñamos unha ferramenta potentísima para desenvolver ese tecido industrial. E seguindo máis alá, que se considere que é un servizo básico da enerxía e non quede ninguén sin ela. Non que se lle dé unha limosna, como se acostumbra a facer, como se lle tiraba hai 40 anos, non, os que estaban pedindo polos camiños. Non se trata deso. Trátase de que seña algo básico, digno, e que todo o mundo teña dereito e non poida pasar sin el, que se lle garantice a toda costa que todo o mundo vai ter enerxía na súa casa, enerxía eléctrica. Trátase deso. Aquí non estamos pedindo limosnas. Non estamos pedindo limosnas. Ese é un posicionamento político. É un posicionamento político. E cando voten que non no Parlamento, polo que vexo van a facer, van ter o posicionamento político de que non queren facer eso. É clarísimo, non o adorne con cousas que non ten nada que ver. É unha cuestión de que non queren que Galicia controle ou teña capacidade de maniobra sobre o sector enerxético. Nada máis. E non ten volta atrás. É dicir, se quere ou non se quere. Votas a favor ou votas en contra. Punto pelota. É dicir, aquí ustedes non queren que eso se faga. Sinceramente, poñerse aquí a relatarnos todas esas inmensas medidas que fan no sector enerxético, é que, verdad, non sei, non me extraña ás veces que os cidadáns teñan ese desapego das institucións públicas, porque eu creo que ás veces oiránnos falar, e inclúyome nese caso, e non se enterarán absolutamente de nada, así teñen a imaxe que teñen moitas veces das institucións. Eu é moi sinxelo, se non queren votalo ou non o voten, alá vostedes, nós seguiremos defendendo, solos ou acompañados, así quedemos 4, é igual, que un país ten que ter capacidade de maniobra sobre un sector estratégico. Segundo turno, 3 minutos.
Moitas gracias. Eu quero ser moi breve. Non sei se se dá conta o señor Armesto que a legislatura do señor Rajoy está a punto de rematar e que en 4 anos, seguir insinuando a herencia, eu creo que xa non ten credibilidade en absoluto, pero vamos ao que realmente nos compete. Nesto da tarifa eléctrica pasa un tanto parecido que pasa ca leite, non? Que somos excedentarios en produción, pero non nos beneficia absolutamente nada. Entón, eu creo que esta proposta que trata é un pouco de poñer en valor a produción realizada en Galicia. E máis, vostedes, no 2012, presentaron ao pleno desta Diputación unha moción para rebaixar a tarifa eléctrica de Alcoa. Co cal, creo que parece que en función de onde sopla o vento, presenta unha cousa ou outra. Pero, en definitiva, o que para nós e para este grupo é verdadeiramente importante é estar ao lado da xente que o necesita. Non deste grupo, creo que de calquer partido político, de calquer político. Estar a carón da cidadanía e da xente que está pasando malos momentos. Está demostrado que o bono social e o ticket eléctrico non son suficientes. Non son suficientes. Hai moita xente que non pode ou non entra dentro de esa posibilidade de acceder a ese bono social, ese ticket eléctrico. Co cal, eu creo que hai que reforzar as medidas necesariamente para poñer en marcha tal e como nós tratamos de facer xa aquí nun pleno, apoiando unha proposición de lei que foi debatida no Congreso dos Deputados e vostedes o que fixeron foi votar non unha proposta para recoñecer e propoñer que o suministro de enerxía fora un dereito social básico que os consumidores vulnerables puderan acceder a unha tarifa social en función dos seus ingresos, da súa renda. Pero, sobre todo, que non haxa cortes de suministro en inverno para aquelas persoas que se atopan en situación de pobreza enerxética, que existen, a bo fe que existen. E vostedes, lles lembro, dixeron non, permaneceron de costas esa realidade. Por iso lles pido, desta volta, que teñen esa oportunidade, que aproveiten e que voten a favor desta moción, por este e por máis motivos máis, porque predicar solidaridade non se traduce, se non se traduce en feitos, non serve para nada. Moitas gracias. Segundo turno. Gracias, presidenta. Eu tamén son político, e fai moitos anos. Eu non teño nada en contra da política. Mire, eu que teño en contra é utilizar a política non en favor dos veciños, sino en favor dos intereses propios do partido, que é o que ustedes fan con isto. Mire, eu vou dicirlle unha cousa, é dicir, eu xa sei que ustedes non queren falar de herencia, xa dicen que a herencia que pasou fai moito tempo, pero mire, é que ustedes foron goberno, foron goberno con sorte no goberno do Estado e con sorte na Xunta de Galicia. E cal é o problema que hai? Que cando ustedes son oposición, veñen con varas mágicas e propoñen cousas maravillosas, pero cando son goberno, olvídanse de implementalas. É dicir, eu xa sei que estamos nun momento malo. Eu xa sei que os cidadáns teñen moito desapego. Dice o señor Ferreiro das institucións. Mire, eu creo que non tanto das institucións, eu creo que tanto dos políticos. Pasa que duns máis que doutros, por iso uns estamos nun lado e outros están en outro. Eu creo que, efectivamente, hai un problema enerxético. E eu creo que Galicia, co tique social, pois non chega. Claro que non chega. Pero, desde logo, é moito máis do que están a facer comunidades onde gobernan ustedes, que non están a facer nada. Por lo tanto, o problema de enerxía é outro tema, nel podemos estar, e aí nos van a encontrar, pero aquí estamos falando dunha iniciativa legislativa popular. E, por lo tanto, eu creo que flaco favor lle facemos aos cidadáns querendo monopolizar, querendo, de alguna maneira, levar aos partidos e ás institucións unha iniciativa que é do povo. É dicir, cando iso chega ao Parlamento, non se preocupe que nós vamos ter ali representantes, como van ter ustedes, en ese momento se lle dará a xustificación que entendamos que é boa. De todas formas, eu creo que, insisto, as iniciativas legislativas populares deben nacer do povo e ser do povo. E, por lo tanto, que queiran ustedes monopolizalas en beneficio seu non me parece, digamos que, correcto. Gracias. Último minuto. Nada, moi breve. Bueno, que quede claro que, neste caso, o BNG non ten ningún tipo de interés no tema enerxético. En todo caso, temos interés que ten o noso país, non o propio partido. Non temos absolutamente ningún tipo de interés. E logo xa, como último toque, unha das motivos que usaron para votar en contra, que é o dos custes. Eso é un auténtico perigo. É dicir, que se fale de custes para garantir un nivel básico,
entre decir que costa moito garantir a enerxía a xente que non ten recursos e dentro de pouco empezar a decir que costa moito curar unha enfermedade, o paso é mínimo. O paso é mínimo. Non se pode nunca xustificar polo custe garantir dereitos básicos e que teñen que aprendelo de unha vez. E eu, desde logo, insisto, quedaremos máis ou quedaremos menos, pero eu, mentres poida, no sitio onde estea, e creo que o meu partido fará o mesmo, sempre defenderei que os dereitos básicos non teñen prezo. Vamos a proceder á votación. Non sen antes, se me permite, facer unha matización, señor Ferreiro, que sabe que lle digo desde o respeto e desde o aprezo tamén, que empece esta intervención dicindo que ven aquí, nos escoita e cada vez entende máis justificado que estas institucións deben desaparecer despois de votar 3 meses reconciliándose e amigándose para intentar chegar ao goberno dela, como mínimo, reflexa unha mínima incoherencia pola súa parte, que deslegitimou un pouco despois o fío argumental da iniciativa. Só se confundeu nun detalle. Digo, seguiremos na mesma línea, dixo, seremos 4, non son 4, son 2. Vamos, entón, a proceder á votación do punto 13. Moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego de apoio á proposición de lei por iniciativa legislativa popular de medidas para garantir a enerxía como servicio público e contra a pobreza enerxética. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Cedo a palabra ao secretario para os puntos seguintes que dá conta de informes. Punto 14. Conta do informe de intervención relativo ao artigo 218 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. 15. Conta do informe de avaliación do cumprimento dos obxectivos que contempla a Lei 2/2012, Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera a 30 de xunio de 2015 e previsións a 31 de decembro de 2015. Punto 16. Conta da información económica da Deputación de Lugo a 30 de xuño de 2015. Punto 17. Conta dos informes do segundo trimestre de 2015 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010 da Deputación de Lugo, da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, do Consorcio Provincial para a Prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento de Lugo e da Fundación para o Desenvolvemento das Tecnoloxías da Información e da Comunicación. E informes dos meses de abril, maio, xuño de 2015 do Real Decreto 635/2014. Punto 18. Conta das resolucións de presidencia adoptadas durante os meses de xullo e agosto de 2015. Rogo se preguntas, había dúas preguntas pendentes de contestar do Bloque Nacionalista Galego ás que non renunciou do pleno pasado e hai dúas preguntas tamén do Partido Socialista. Se me permite, o que había do pleno pasado, deixámolo. O que había, as preguntas que había do pleno anterior, deixámolas porque non ten sentido agora 2 meses despois volver outra vez ao tema, mas consideramos que foron contestadas xa co escrito que nos fixo chegar. Pero non procederon a registrar a súa renuncia como nos obrigaron a todos cando estábamos na oposición, non poido entender decaídas. Como deseixe, pero en todo caso, nos se consideramos que contestou a pregunta co escrito que nos fixo chegar no pleno anterior, as preguntas que quedaban. Como vostede... Vaime dicindo por orden de rexistro para que procedamos á contestación.
E o escrito con número de rexistro de entrada 37703. Dan lectura vostedes ou queremos que leamos nosa pregunta? Vale. Cal é a temática? A temática é os beneficiarios de axudas do programa de apoio ao sector agrogandeiro. Agrogandeiro. Ou se quere, procedemos a contestala xa directamente sin dar lectura do texto anterior, como vostede queira. Sí, conteste. Conteste. Gracias, presidenta. En canto á pregunta que nos formula o voceiro do Partido Socialista, decir que o día que vostedes registraron esta pregunta, que foi o día 24 de setembro, pois ben, con registro de saída, e aquí teño na súa disposición do 21 de setembro, que é dicir 3 días antes de que formularan a pregunta, xa se resmitiu unha carta desde a área de cooperación e asistencia aos concellos, unidade de plans especiais, a estes beneficiarios comunicándolle que debido a un erro administrativo queda sin validez o requerimento efectuado da solitude da documentación da conta xustificativa. Me imagino que con eso está claramente contestada. Gracias. Algo que aclarar, segundo turno, necesitan? Non. Ben, seguinte pregunta. Do Grupo Provincial Socialista é a relativa ás irregularidades detectadas no nomeamento de 2 vicepresidentes. Contestamos directamente. Gracias. Decir que en contestación a esta pregunta, o equipo de goberno actuará e tomará as medidas oportunas baseándose nos informes pedidos polo Servicio Xurídico desta Diputación. Gracias. Creo que a día de ayer saliu publicado no BOP xa a corrección de eso, non? Sí, en cuyo caso, decirlle que actuamos en consecuencia cos informes dos servicios xurídicos. Moi ben. Seguintes preguntas. Pregunta presentada polo Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, relativo á colaboración da Deputación de Lugo na corrida de touros no Concello de Triacastela. Como ben, entón, aceptamos sin que rexistrara por entrada a renuncia ás anteriores preguntas. En todo caso, agradezo que acepten a renuncia verbal no pleno. Foi por descoñecemento, supoño que pagareas de novato, para outra vez non ocorrirá. En todo caso, leo simplemente a pregunta esta, deixando a exposición de motivos que xa é coñecida. A pregunta é: cal foi a colaboración da Diputación de Lugo na organización desta corrida de touros, ben sexa de xeito directo ou ben de xeito indirecto subvencionando a organizacións que participen na súa organización? A resposta é ningunha. Non houve ningunha colaboración nin directa nin indirecta da Deputación Provincial de Lugo a corrida de touros, nin a ningunha organización, tal como dicen aquí, organización que participa na organización. Pois non houve ningunha. Bueno, pois en todo caso, solicito que desde o equipo de goberno se fagan as investigacións oportunas, dado que o logotipo da Diputación aparece os cartaces. Ahora, nos cartaces publicitarios da propia corrida, así como nos anuncios de radio, tamén se dicía que estaba financiaba ou colaboraba co propio acto a Diputación de Lugo. E parece moi grave que se use o nome e a imaxe da institución nun espectáculo como este. Entón, pido que se fagan as investigacións oportunas e se tomen as decisións correspondentes onde faga falta. Moi ben, pois así será. Hai varios rogos que daremos cumprimento, se nos dá tempo, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos. O pleno máis largo dos que estou aquí, só vendo un momento de presupostos que durar hasta as 3, porque había moitos motivos.